Boa tarde a todos e todas, benvidos, benvidas. Procedemos co inicio do pleno ordinario do mes de xullo. Pois ben, o primeiro punto é a aprobación da acta da sesión anterior. Alguén considera que non está conforme? Ninguén. Por lo tanto, procedemos á votación. Votos a favor? Unanimidade. O punto segundo é o expediente 5.816, a aprobación inicial da derogación das ordenanzas de servizos educativos. Supoño non, dou por feito que todos vostedes teñen a documentación aí do que se trata e do que se explicou tamén na comisión informativa, que temos que cumplir cunha normativa legal vixente, que incluso hai xurisprudencia ao efecto, e que obriga a que se cumpla o principio de equivalencia na medida en que non consta actualización, e ademais obriga prácticamente a actualización anual dos prezos e das taxas públicas. Por lo tanto, a situación xurídica actual implica que temos que cumplir a legalidade vixente e que para iso hai que proceder á derogación, neste caso, destas taxas por servicios educativos. Don Ramón, si quere vostede intervir. Non. Don Daniel, Bloque Nacionalista. Boa tarde a todas e a todos. Bueno, desde o Grupo Municipal do BNG non acreditamos, digamos, como neste Concello, por onde posta parte, pois se procede a derogación de moito tipo de ordenanzas, non? É como se fose como unha primeira excusa para unha privatización despois do servicio, como sucede no caso das piscinas, non? Hai cuestión dentro do articulado da ordenanza que non se axusta á legalidade. Véxase, pois, tema de empadroamentos, onde, pois, na anterior ordenanza, pois, se beneficiaba a xente que estaba empadroada sobre a que non estivera, ese tema da actualización das taxas, pero a interpretación que nós, desde logo, facemos é que as cousas, bueno, pois, non é que, digamos, non estén ben nunha ordenanza, ou haxa unha modificación, ou haxa unha lei que implique unha modificación da mesma, porque, polo tanto, pois, habería que mudala, non? Habría que modificar a ordenanza, habría que adaptar a legislación, nós neso concordamos, pero, desde logo, aquí, pois, non, vemos que non é modificación de tal, é derogación, sin máis, non? Entón, pensamos si, efectivamente, detrás desto, pois, está o tema das piscinas, como digo, que vimos de ver no mes de abril, non? Ao noso criterio, as decisións que se adoptan na providencia, na proposta da alcaldía, nós non imos a cuestionar os informes dos técnicos, como xa dixen noutras ocasións, porque non imos aquí a eso, non? Non imos aquí a facer política e a cuestionar os documentos políticos, non? Entón, a proposta da alcaldía basase en documentos, en argumentacións economicistas, non xustificadas tamén en criterios de mellora social ou do servizo. Un servizo público, evidentemente, non ten, nin debe, nin ten por que ser rendible no económico, é que non debe facelo, non? Para iso xa está o sector privado, se hai cousas están na lei, habrá que modificalas. E, bueno, nos, sin entrar, efectivamente, no tema dos informes técnicos, si queremos referir, pois, no primeiro parágrafo, no último parágrafo da proposta da alcaldía, que ten 4 subpuntos antes da proposta de resolución, bueno, o que vemos que se fai é copiar e pegar, pois, digamos, a información que recolle o técnico no seu documento, non? Que nós non cuestionamos, xa digo, ese informe. E, claro, no informe do técnico ten sentido que diga o Concello pode, dentro das súas potestades administrativas, configurar e prestar o servicio de acordo con fórmulas que permita a legislación vixente, unha vez adoptada a decisión sobre a prestación do servicio, proceder
a calificación de ingreso en función dos parámetros sinalados no apartado cuarto. Eso ten sentido no informe do técnico porque ten un apartado cuarto. Na proposta de alcaldía non ten sentido, porque non hai apartado cuarto. É dicir, é algo cortado e pegado aí que vostedes usan porque o dio técnico e nós non cuestionamos, xa digo, a palabra do técnico, cuestionamos que vostedes, xa digo, fagan ese corte e pega e o metan aí con calzador cando non, o noso criterio non ten sentido aí, vai dicir, nós entendemos que unha proposta de alcaldía e non o dio BNG, é dicir, aquí ou na China mandarina ten que ter sentido per se e este documento non o ten. Nada máis, gracias. Moitas grazas a vostede. Ten a palabra o vocera do Partido Popular, perdón. Boas tardes a todos e a todas. Hoxe estamos aquí nun pleno ordinario para derrogar unha ordenanza por outra, que a día de hoxe, e como se nos dixo na comisión informativa por parte do Goberno, que aínda non se sabe como vai a quedar e que custo vai a ter para os veciños. As taxas que van a quedar para as escolas deportivas non as sabemos. As taxas que os veciños e veciñas de Barbadás van a pagar por o servicio de bordía escole e por as actividades extraescolares tampouco as sabemos. Creemos que este goberno debería ter máis xestión, previsión e organización e non traernos hoxe un punto ao pleno na orden do día de derrogación de ordenanza de servicios educativos por a falta de xestión do goberno, por a falta de información que temos de como vai a ser a nova ordenanza, que a día de hoxe non sabemos como vai a quedar. Non podemos e non debemos votar a favor deste punto. O noso voto, o voto do Partido Popular de Barbadás, vai a ser en contra. Gracias. Moitas grazas a vostedes. Don Ramón, si quere intervir. Don Daniel. Sí, gracias, señor alcalde. Bueno, non sei que dúbidas lle quedan o responsable, o voceiro do BNG. Sempre falando de privatizacións encubertas, eu sempre lembro no bipartito en Ourense, PSOE e BNG, cando Fernando Varela era concelleiro de Deportes, que privatizou amplamente o complexo deportivo de Oira e aquel polideportivo famoso en Eiroa, se non me equivoco. Por outra parte, isto de para calquera persona que teña un mínimo de interés en simplificar o trámite administrativo, pois isto que vimos facer aí é precisamente derrogar ordenanzas para, digamos, pois axeitalas administrativamente a unha maior simplificación de cara ao funcionamento máis óptimo dos servicios. De privatización non sei por que sempre se está falando deso, e poñendo como exemplo a piscina, cando precisamente a piscina nunca foi xestión directa, jamais foi xestión directa. A piscina sempre se xestionou a través de concesións. Sí, señora Bispo, sí. Eu incluído tamén, si quere puntualizar eso. Ben, que a concesión do bar cafetería que facía o mantemento da piscina e dos vestiarios, ou ben que a modalidade deste ano, pero sempre, nunca xamais foi xestionada directamente polo Concello. Así que, bueno, tampouco é un exemplo que poida utilizarse para esta comparativa que pretende facer. Moitas gracias. Grazas, don Daniel. Don Serafín, pode proseguir vostede de novo. Realmente rematei a primeira intervención simplemente por puntualizar aquí a intervención do portavoz de Democracia. Bueno, ven a falar das privatizacións de Ourense, ven a falar das piscinas, é dicir, hai un punto para falar das piscinas. Eu falei das piscinas porque, para nós, agóchase detrás dunha derrogación dunha ordenanza unha posible privatización como sucedeu nese caso. Foi un exemplo que puxe. Non sei o que vai pasar neste caso. O mellor sucede o que di a portavoz do Partido Popular e presenta unha ordenanza no próximo pleno e normalizan a situación. É posible. Non sei. Desde logo, a día de hoxe o que fan é tirar por terra todo. E o camiño que para nós se visualices. Nada máis. Grazas. Moitas grazas. Ten a palabra a vocera do Partido Popular. Nada. Moitas grazas. Marga. Vostede ou eu? Sí, ou eu? Ben, pois a resposta é ben sencilla, mire. Na documentación que se aporta, indícanse todos os motivos legais polos cales ten que derrogarse esta ordenanza e polo cal se aplicará ou se aprobará e se debatirá unha ordenanza nova, porque ao fin e ao cabo unha ordenanza ten que vir aquí a este pleno. É fácil, se é que procede unha ordenanza.
que temos que analizar tamén. Estánlles explicando aquí cal é o motivo. Ademais, falase tamén de que ten que haber unha equivalencia entre os ingresos e os custos. Non é que teñamos que prestar un servicio, estes servicios non son propios do Concello. Estes servicios non son propios do Concello, son propios outras cuestións. Estes son servicios impropios do Concello, e vostede o sabe perfectamente. E as alcaldías que vostede representan tamén o saben. Entón, nós queremos manter estes servizos, manterémolos ao coste máis axitado posible, máis equilibrado posible, pero aquí hai ilegalidades no que estamos aquí, neste documento. Por outro lado, está falando dona Nieves de imprevisión. Pois imprevisión é facer as cousas de xeito que non se corresponden coa legislación vixente. E non se, se quere alguén máis intervir, creo que non van dos turnos, non corresponde, que procede votación. Votos a favor? Abstencións? En contra? Por lo tanto, queda aprobado. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o terceiro, que é o 5.815, aprobación inicial do regulamento interno da Escola Infantil Municipal. Perdón. Corrixa, señora secretaria, pero houve un empate a 8 votos. No, hubo abstenciones. Hubo unha abstención. No, sí, certo, 6 e 2, 8, sí. Sí. 6 e 2, 8. Por lo tanto, creo que se procede a unha segunda votación. Sí. 8 do goberno, 8 da oposición, cerramos unha abstención. 6 e 2, 8. Sí, correcto. Non, PP e BNG, non. Sí, correcto. Sí, correcto. Correcto, unha abstención. Sí, votan. Hai unha segunda votación, non? Sí. Repite esa votación. Votos a favor? 8. Abstencións? En contra? Entón, ahora, voto de calidade. O alcalde vota a favor. Pasamos ao terceiro punto da orde do día, que é o expediente 5.815, aprobación inicial da modificación do regulamento interno da Escola Infantil Municipal de Barbadás. Pois ben, a providencia da alcaldía, a documentación que se aporta é precisamente modificar o regulamento interno. Non, simplemente o expoño, digo, brevísimamente, o regulamento interno. Por lo tanto, ten a palabra dona Marga. Neste caso son 5 minutos, que é o proponente, ou a proponente neste caso. Sí, boa tarde. Grazas, señor alcalde. Bueno, tal e como teñen na documentación, achegamos esta modificación da ordenanza reguladora da escola infantil. Nese informe, pois, detállase a razón de por que se solicita esa modificación. Entonces, si vostedes leron ese informe, aí se explican que a escola infantil ten actualmente un horario moi amplio de 7:30 da mañán hasta as 8:30 da tarde, e que, bueno, sempre levamos un registro de todo, bueno, levase registro de comidas, de entradas, de saídas, e nas entradas de saídas vimos observando que nos últimos anos prácticamente non temos nenos a partir das 7:30, 7:30, pois disminúe en gran número todo o alumnado que está na escola infantil, chegando a quedarse 3, 4, 2 nenos hasta as 8 cando marcha o último. Vendo que isto ocurre tanto no curso anterior como neste curso que estamos a piques de rematar, pois pensamos que a modificación desta sola media hora podría facilitar en gran medida distribuir os horarios e as quendas das traballadoras, neste caso, para que estuvesen neses momentos, neses horarios que máis os precisamos, que son os horarios da entrada do alumnado, da recepción de cada un deles e distribución nas distintas aulas, no momento das comidas, que se empezan a servir pois a partir das 11:30, purés e despois comidas sólidas, e no momento das sextas e das merendas. Entonces, facilitaría, solamente con esta media hora, facilitaría en gran medida que ese personal pudera atender moito mellor, sin tanto agobio, neses momentos puntuais, e, bueno, tamén xestionaríamos de xeito máis eficiente a todo o personal, porque a partir das 8 moitas veces pechamos a escola, porque moitas veces non, prácticamente o 100% dos días, porque non queda ningún neno, ninguna nena para as 8:30. E ese sería o motivo e a explicación para solicitar esa modificación. Gracias. Don Ramón, ten a palabra. Don Daniel, Bloque Nacionalista, o seu vocero ou voceira. Ben, boa tarde.
Nos consideramos que esta medida supón un recorte máis para as familias. Todos os recortes que se están levando a cabo e todas as cousas que se deixan de facer cando BNG pide algún tipo de mellora para o Concello a través das súas mocións, sempre se pregan o mesmo tipo de pretextos, que a cidadanía non demanda ese servizo, que a cidadanía non o precisa, que non os piden, aínda que se ofertan, como ocurre cos equipos deportivos femeninos e como tantas outras cousas. Este servizo da gardería municipal ven funcionando desde hai moitos anos e, ademais, que é a única gardería municipal que ten o Concello e non dá coberto todas as necesidades de matrícula que hai no Concello. Daí que haxa outras garderías privadas, daí que moitos tivemos que levar os nosos fillos fora do Concello de Barbadás porque a gardería estaba sobresaturada, xa non admitía máis matrícula. Ben, o Partido Socialista agora o que está facendo é aplicar máis recortes. Parece que lle está gustando esta política de recortes que outros partidos puxeron anteriormente en marcha. Nos, por suposto, estamos totalmente en contra desta medida. Consideramos que os servizos públicos son básicos para a cidadanía e que nunca deberían ir a menos, máis ben todo o contrario, ir a máis. E o que se está facendo no Concello de Barbadás, no canto de ampliar o abanico de servizos públicos, o que fan os dirixentes deste Concello é recortalos. Isto, o que expoñen aquí é un mero pretexto para recortar media hora de atención a nenos e nenas do noso Concello. Pode haber poucas familias, sí, pero sí que hai algunha que precisa este servizo porque os seus pais acaban de traballar ás 8 da tarde e necesitan que os seus fillos e fillas estén atendidos. Grazas. Grazas a vostede, dona Nuria. Ten a palabra o voceira do PP. Hola, boa tarde a todos. Pois, bueno, dende o Partido Popular de Barbadás estamos de acordo porque contrastamos esta información, o sea, contrastamos con xente que traballa na gardería e tamén contrastamos con xente que leva os nenos alí. Sí que é verdade que esa media hora está baleira, non? Pero nós queremos facer unha pregunta. É cando necesitemos outra vez este servicio vaise a volver a incrementar? Porque sí que é verdade que cada vez que retiramos certas cousas, despois para volver a poñelas en marcha, pois costa moitísimo máis. Eso, e despois tamén quería preguntar, cando fan a matrícula cun horario? Non. En caso de que necesiten esa media hora, se vai a poñer algunha frase añadida ou algún añadido para decir que si a necesitan, si se vai a incrementar? Esa é a nosa pregunta. Gracias. Moitas grazas, dona María. Ten a palabra dona Marga. Ben, bueno, eu non penso que sexa visto como un recorte, porque nestes 2 últimos anos non hai demanda e as peticións para o vindeiro curso tampouco, serían xa 3 anos seguidos que temos que ter 2 traballadoras hasta as 8:30 cando non atenden a nadie. Entonces eu creo que aí sí que é onde pouca gestión por parte deste Concello ter a traballadora sin facer ningún tipo de traballo, non? E esperando esa media hora ao peche da escola infantil. Dice vostede que deixamos a nenos fora, pois verá, non é certo. O ano pasado non se cubriron as plazas e este ano, despois de facerse a reserva de matrículas e a petición de novas matrículas, todavía temos plazas para bebés, en total temos para 5 plazas e temos 18 plazas libres para as aulas de 1 a 2 anos. As que están completas é de 2 a 3 anos porque todos os nenos do ano pasado que estaban xa na escola reservaron para este ano. Entonces, eu creo que non o vexo por recorte e hai que pensar na conciliación de todo o mundo que vai a traballar e por eso tamén temos que pensar neste momento na conciliación familiar das nosas traballadoras, por exemplo. Esas traballadoras que teñen que estar hasta as 8:30, si poden marchar ás 8 porque non hai demanda desa media hora para atender a ningún neno o nena, elas tamén van a ter máis facilidades para conciliar. No caso de volver a incrementar, pois tendría que facerse unha solicitud de novo, traémolo a pleno e facemos esa modificación. Se existe demanda, igual que vostedes comprobaron que non existe demanda neste momento para atender de 8 a 8:30, si comprobamos que hai unha demanda de familias que necesitan esta hora, sería facer unha petición e traela a pleno para concordar entre todos e chegar a un acordo. Moitas Gracias. grazas. Don Ramón, don Daniel. Nada, simplemente pois isto, como ben dixo Marga, responde
a un estudio de demanda, como se fai en todos os sitios, e quero lembrar aquí a necesidade de eficacia na xestión dos cartos públicos, tamén o dereito, como ben dixo a concelleira de Educación, o dereito que teñen as nosas traballadoras e traballadores á conciliación familiar, vale? E que realmente non só nese espazo, sino tamén seguramente que noutros espazos pois probablemente os horarios terían que ser mudados por esa escasa demanda que hai de servizo. Xa non falando de necesidade de matrícula, sino, como ven, alégrame tamén comprobar que o Partido Popular fixo esa comprobación. Por unha vez estamos de acordo en algo tan delicado. E nada, simplemente eso, lembrar tamén a eficacia que temos que ter na xestión dos cartos públicos, que redunda tamén en poder dotar esa xente que queda liberada pois a cubrir outros horarios. Moitas gracias. Grazas. Ten a palabra dona Nuria. Ten 3 minutos. Sí, vamos a ver, os servizos públicos non están para obter beneficios como se foran empresas privadas, están para ofrecer un servizo ás familias. As persoas que acceden a este posto de traballo saben perfectamente cuáles son as condicións e o horario que teñen. Vale, e este non se modifica en función de si está gobierno ou non gobierno. Hai un horario, hai que cumplilo. Que son poucos nenos, a veces ningún, porque algunha familia si ten ao mellor que os vai a recoller, perfecto, pero non será cuestión de todas as familias. E máis, antes de tomar unha medida así, debería haberse informado ás familias, tanto usuarias como as novas que van a acceder. Por outra banda, onde van os nenos que non van a esta gardería municipal? A donde van? Porque o número de nenos que nacen neste concello é superior ás plazas que ten a gardería. Digo yo moi facilmente, na miña época íbamos fora. E como a min, outros moitos. Por outra banda, a conciliación é un tema que vai moito máis alá e abarcaría non soamente estes servizos, senón a todos os servizos que ofrece o Concello. Grazas. Sí, vamos a ver, eu fixen unha pregunta que ten que vir a pleno, ten que vir a tal, pero vaise reflejar nas matrículas ou algo que en caso de que haya demanda se vai incrementar o servicio como estaba hasta agora, hasta as 8:30? Esa é a pregunta, porque se non, a xente non o vai a reclamar. Eu se teño unha matrícula e me pon horario de 7:30 a 8, eu vou no cubrir para 7:30 a 8, non vou pedir para as 8:30. Entonces, sí que sería interesante para que nós votáramos a favor que eso se incrementara no formulario de petición, o sea, decir, en caso de que se cumplan X plazas para este horario, pois non estaría de máis eso, reflejalo. Mais que nada para que as familias sepan que pode haber ese servicio e que non se retire e desaparece. Porque se non xa sabemos o que vai pasar, vai desaparecer e nunca vai volver en caso de que se necesite. Gracias. Grazas a vostede. Dona Marga, ten un minuto. Sí, non sei se pode aparecer así, pero aínda que apareza, nós non podemos decir, bueno, pues vamos a empezar o curso e como temos, porque ten que estar, se está reflexado nunha ordenanza e para modificar esa media hora, temos que traelo a pleno para facer outra vez, aumentala en media hora, unha hora ou tal, tendríamos que volver a modificar esa ordenanza, co cual tendría que vir a pleno e tendría que aprobarse. Entonces, Creo que está aclarada a resposta. Despois, se quere, faga unha pregunta verbal ao rematar o pleno. Ao rematar a parte resolutiva. Ben, eu vou a ser breve e intento ser breve. Bloque Nacionalista. Facer afirmacións gratuitas é unha táctica propia de actuacións sin soporte en documentadas. Porque cando lles están dicindo que non hai demanda, que non hai nenos nin nenas que teñan ese horario, que pretendan ese horario durante 2 anos, creo que hai que documentarse. Segunda cuestión, afirmar gratuitamente tamén que faltan plazas, cando lle acaban de explicar que desde hai varios anos non se cubren todas as plazas, é unha afirmación tamén gratuita. A xente ten liberdade de elección, tamén, habendo prazas aquí, vai a outras guarderías. Bueno, pois é a súa capacidade de decidir. Que nós temos un servizo, sí, a disposición dos veciños e veciñas deste concello tamén. E tamén lle vou lembrar que a Galiña Azul, un servizo implantado por a Xunta de Galicia no goberno PSOE, Bloque Nacionalista Galego, ten horario de 7 a 17 horas. E tamén yo digo ao PP, que están xestionando na Xunta de Galicia este servizo. Entón, o Concello de Barbadás ten horario, creo que é de 8 da mañá a 8:30 da tarde. É dicir, 12 horas consecutivas e ininterrumpidas. Cando a Xunta de Galicia no seu servizo é de 7 a 17 horas. O sea, estamos prestando un servizo que no caso da Xunta é de 10 horas e no caso do Concello de Barbadás é de 12 horas e media.
Eu creo que o servicio público está sumamente ben cuberto. Votos a favor? Abstencións? En contra? Pepe, moitas grazas. Pasamos ao seguinte punto do orde do día, que é o cuarto, 5.814. Aprobación da modificación da ordenanza reguladora do funcionamento da Escola Municipal, de música de Barbadás, que van consecutivos e chamanse os dous igual. Neste caso, a de música. Ten a palabra a dona Marga. Sí, grazas, señor alcalde. Pois traemos tamén a modificación da ordenanza reguladora do funcionamento da Escola de Música Municipal de Barbadás. Quero pedir disculpas primeiramente porque sei que nas comisións tuvemos que engadir unha folla para correxir certos erros que, pois, non sei, ao pasalos, pois, cambiamos suño por suyo e non estaban correctos. Entonces, era un pouco pois un error e queríamos pois correxilo. A ordenanza non cambia en moitos aspectos, as modificacións máis que se traen aquí, reescribir de outro xeito o artigo 8 do calendario de inscripción, reserva de prazas, novas solicitudes e publicidade. Aí mellorouse o que era a definición e, na folla que se asuntou nas comisións, pois saben que están como estaba na antiga ordenanza, cando se fai a solicitude da renovación das prazas do 1 ao 31, de novas prazas do 1 ao 15, na segunda quincena xa hai un listado provisional, despois hai 5 días de reclamación, e na segunda quincena de xullo xa se fai a definitiva e é cando tamén se escolle se fai a elección dos distintos horarios das especialidades para, creemos que faise así con esta rapidez, pois para axudar tamén as familias a que se poidan escribir, pois ao mellor en outras actividades extraescolares ou outras actividades que queiran realizar, pois tanto os nenos como as nenas ou os mozos que acuden á escola de música. Logo no artigo 9, aí, pois saben vostedes que sigue sendo o proceso de selección, de elección, perdón, está, en primer lugar, as familias que estén empadroados no Concello de Barbadás e, en segundo lugar, xa esas persoas que teñan irmãos ou irmás que cursen estudios na escola. E despois o que correximos que vostedes tiñan en primer lugar foi o da letra administrativa, e isto era porque hasta fai 2 anos si se había unha letra administrativa que saía por sorteo que o facía a Xunta de Galicia a primeiros de ano e que rexía todas as convocatorias ao longo de ano, e esta letra administrativa era que utilizábamos para as distintas actividades tanto de vos días cole, pois campamentos, etcétera, non? A Xunta o cambiou fai 2 anos por outra fórmula que é unha fórmula matemática de dividir por cero tal, de sumar e tal, sempre para utilizar en aqueles casos de que as solicitudes superen ao número de prazas existentes. Entonces, por eso quedou establecido así, según se aplique o criterio que a Xunta establezca no correspondente curso escolar para a adxudicación do alumnado no caso de empate. No artigo 10, a orden de elección dos horarios que se fai a finais de xuño, pois faise a través dunha letra administrativa da Escola de Música Municipal de Barbadás con un sorteo público coas familias ali presente e que non escolle, tendo en conta esa letra, pois tamén serán os primeiros os irmãos os novos alumnos que teñan irmáns e irmãos xa na Escola de Música, pois tamén para axudar a conciliar a familia. Logo, no artigo 11, o que se fai, os cursos siguen o mesmo número de cursos, pero faise unha reestruturación seguindo as normas que dicta educación, non? Entonces, únicamente, pois, se distribuyen en ciclos diferentes, co ciclo de música e movimento en 4 anos, co ciclo de especialidades a partir de 8 anos, co ciclo básico que ten 2 cursos, o ciclo medio outros 2, e o ciclo avanzado que chega hasta octavo, e logo con un ciclo extraordinario. E o que se engade, que non estaba na anterior e que xa se ven realizando así na escola desde fai uns anos, por petición despois dunha inspección educativa, é engadir a educación auditiva e teoría que entra
xunto con lectura e ritmo dentro de que se coñecía hasta entonces como linguaxe musical, donde solo era 1 hora semanal e agora pasou a 2, atendendo, pois eso, como digo, as suxestións que fai a Consellería de Educación. E eses serían os cambios, pois, que se solicitan como modificación da ordenanza. Gracias. Moitas grazas, dona Marga. Don Ramón, don Daniel, Bloque Nacionalista Galego, por favor. Bueno, a ver, na proposta da alcaldía, na proposta da alcaldía no punto 6, antes de entrar no articulado da ordenanza, pois vou referirme un pouco tamén porque é o mesmo que dixe no punto 2. As 4 conclusións do informe xurídico do técnico cópianas e péganas na proposta da alcaldía e repetir o mesmo, vale, é dicir, non vou a porque volver sobre o mesmo, pero bueno, é exactamente igual, é dicir, a proposta de resolución é as 4 conclusións do informe xurídico que nos cuestionamos pasan a ser 3, 4, 5 e 6 da proposta de resolución e que, pois, algunhas delas, como xa digo, cando volve a falar do apartado 4, volve a non ter sentido. Porque apartado 4, cualo, donde? O documento ten que ter sentido per se, non o ten. Xa digo, ten sentido no expediente. Pero entón o que habría que sería que redactalo dunha maneira que fose, non sei, entendible, porque non o é. É dicir, tú coches este documento e o artigo referido, pois, o último parágrafo, bueno, o que dixen? Proceder á aclaración de ingreso en función dos parámetros sinalados no apartado 4. Cual é o apartado 4? Por digan no apartado tal do informe de non sei quen, ou refírense en particular ao que di o apartado 4 técnico. Entón, sí. Bueno, fala no título do punto de modificación da ordenanza. Bueno, o meu criterio, de logo, o criterio BNG, de logo, é falso, non é unha modificación, é tirar o lixo unha para poner en marcha outra, non? Porque, a ver, non ten moi pouco que ver unha ordenanza ca outra. Cando se modifica unha ordenanza, mantense un articulado, cámbianse cousas puntuais, métese un artigo máis, unha letra menos, pero mantense unha estructura organizativa da ordenanza. Eso é modificar. Ahora, bueno, decir que, bueno, en primeiro lugar, xa decir que era unha ordenanza do 2016, dunha área de goberno do BNG, pero bueno, en todo caso, onde está o artigo 5, tarifas, exencións e bonificacións que decía a ordenanza originaria? Eso suprímese, non? Non me interesa, entendo, non sei. Supoño, non? Porque non o vexo na nova ordenanza. É dicir, era un artigo que ocupaba un folio inteiro por os dos lados e pasa a ser 0 líneas. Esas son as bonificacións do PSOE e de democracia. O artigo 11.1 pasa a ser o artigo 5. O artigo 11.2 pasa a ser o artigo 6, con modificacións puntuais. O artigo 11.3 da ordenanza do 2016 pasa a ser o artigo 7, con modificacións puntuais. É dicir, é que non coincide nada. Coincide o nome. O artigo 7 pasa a ser o artigo 8. A ver, se hai que engadir o tema da xunta, o tema da letra, pois fagan, ou meten o tema da letra, non sei. Bueno, isto, vale, perfecto. O artigo 9 pasa a ser o artigo 10. Remato na segunda intervención, gracias. Buenas tardes a todos y a todas. Completamente de acuerdo con el compañero del BNG. Esto no es una modificación de la ordenanza anterior, sino totalmente una ordenanza nueva. Nosotros nos vamos a basar en lo que es el informe jurídico del técnico Diego de Alonso de Abel, donde realmente cuando se hablaba en el primer punto de este pleno de que la conclusión que hace que a xuicio de quen informa considérase que as tasas na súa configuración cuantitativa non cumpre con principio de equivalencia e, polo tanto, necesita ser revisada ou reformulada a súa existencia dentro da ordenación tributaria del Concello. ¿Qué quiero decir con esto? Vamos a ver, en el primer punto de este pleno
la aprobación inicial de derogación de ordenanzas de servicios educativos se basa en que no tenemos, pues hay que temas ilegales, pues temas que no se cumple pues una previsión de que no hay los ingresos suficientes para mantener estas escuelas deportivas, etcétera, etcétera, etcétera. Sin embargo, cuando fueron las comisiones informativas, yo le pregunté al señor alcalde en relación a lo que usted dijo, señor Sarín, que no aparecen las tarifas por ningún caso si se iban a modificar o no. Corríjame si me equivoco, señor alcalde. Efectivamente. Entonces, el señor alcalde contestó que lo que se iba a modificar era el articulado, o sea, que había una modificación de esa ordenanza, que realmente es así, dona Marga lo ha confirmado. Yo os digo que no es una modificación, sino que es una ordenanza nueva, coincido con el señor Sarín, pero del articulado. Realmente lo que es el informe jurídico del técnico nos dice lo mismo que para la primera, es el primer expediente de derogación, que es a donde quiero llegar. Para unas cosas sí y para otras no. Para unas ordenanzas se cambian las tasas y para otras no. La ilegalidad va para unas y para otras no. Entonces, pónganse de acuerdo, porque los informes son copia-pega, ahí estoy de acuerdo totalmente con el señor Sarín, de los informes técnicos, bueno, de técnico que estamos en cuestión ahora hablando, y que realmente yo le preguntaba al señor alcalde el otro día que según este informe jurídico que me dijeran si era una tasa o un precio público, porque realmente el técnico dice que no es una tasa porque no es un servicio, que es vamos a ver, lo pone claramente aquí, lo voy a leer para no equivocarme. Aquí pone en el punto, para que me sigan, punto cuarto, vale. Cuando los servicios cesan de solicitud o recepción obligatoria, si se prestan directamente por la administración o organismo autónomo o usuario paga directamente a organismo público que en posterioridad aboará contrapartida o intermediario, estamos frente a unha tasa. Si se presta polo intermediario e son cobrados directamente por estamos frente a unha tarifa, que yo creo que estamos frente a unha tarifa, non frente a unha tasa, enmarcable dentro das denominadas prestaciones patrimoniales. Ya termino. Si se prestan directamente por una administración o por un organismo autónomo, estamos ante un precio público. Gustaríame que aclarasen este tema. Sigo na siguiente. Sí, a ver, o que nos dice o informe do técnico é que aquí hai unha tasa e que tamén non se asusta a legalidade e o mesmo que pasaba cas escolas deportivas e cas actividade, co primer punto que se debateu aquí. Entonces, a ordenanza do reguladora vai ser unha ordenanza reguladora do funcionamento que sería tal cual está aquí, cas puntualizacións coa folla que se asuntou nas comisións para correxir eses erros que existían e, por outro lado, estará o prezo, a tasa, a ordenanza fiscal ou que se establezca. Pero, por un lado, queda a ordenanza reguladora do funcionamento, separada e segregada da outra ordenanza. Grazas. Van dúas intervencións, creo, non? Da primeira, don Ramón, don Daniel. Quen intervén por parte do bloque? Don Serafín. Bueno, continuo. O artigo 9 da ordenanza actual, da anterior, perdón, pasa a ser o artigo 10, é dicir, sigue mudando todo. O artigo 10 pasa a ser o 11, aí manteñen máis menos, pero tamén cambian. O ciclo básico, supoño que será normativa legal, non cuestiono. 8, 9, 10 anos, pasan 8, 9, bueno, fan aí unha pequena modificación, e o que era o ciclo extraordinario, pasa a chamar ciclo avanzado, que antes non tiña un cupo de idade, podía ser a partir dos 14 anos, e vostedes ahora meten o ciclo avanzado a partir dos 16, 17. Bueno, hai modificacións sustanciais, non é modificacións puntuais, é dicir, que cambia absolutamente todo, xa digo, é unha ordenanza nova, digamos. As sancións tipificacións, das faltas non se visualizan cambios reseñables, pero sí tamén en distinto articulado do anterior. Se falamos ese do principio de equivalencia, porque sempre cuestionan este tema do principio de equivalencia, se hai que mudar números, se non dan os números, modifiquen os números, refagan a ordenanza, pero non tiren un ao lixo e plantexe unha nova que é o que están facendo. Para Benegao
goberno PSOE e Democracia Orensana de Barbadás está mergullado pois, nun liberalismo atroz que o tende a levar a este tipo de cuestións. Fala tamén do tema da competencia do sector privado. Miren, eu creo que o Concello e con estes servizos e con outros non temos que competir nin con o sector privado nin con ninguén. Nós temos que ofertar un servicio público de calidade que garanta as posibilidades e os beneficios para a ciudadanía. Aqueles que recollía o artigo 5 da anterior ordenanza que falaba de beneficios sociais, do IPREN, ese tipo de cuestións que vostedes tiraron aquí ao caldeiro, do lixo. Bueno, pois eso que figuraba na ordenanza 16 é o que vostedes tiraron ao lixo. Nada máis, grazas. Dona Marga, non me quedou nada claro, a verdad. Eu, según o informe técnico, quédome con un precio público porque realmente se presta directamente por unha administración ou por un organismo autónomo, en este caso a administración, que é o Concello de Barbadás, é un precio público. Pero bueno, a verdad que non me quedou nada claro. O que sí llevamos 17 años con esta escuela de música. Vale, 17 años que ahora mismo venimos a modificar lo que es, según usted, el funcionamiento, o sea, la regulación del funcionamiento de la escuela de música. Después de 17 años hay una modificación, pero las tasas van a seguir este año, por lo menos, según el señor alcalde, tal como quedaban. No eran así, vale. O sea, yo hice esa pregunta en la comisión y me dijo que las tasas iban a seguir. No sé si se van a modificar posteriormente, igual que en el primer punto, las escuelas deportivas, el Bos Días Cole y las actividades extraescolares. Entonces, bueno, nos gustaría saber si, en fin, si van a quedar, como usted me dijo en la comisión, o no. Después, llevamos lo que decía, 17 años de escuela municipal de música. Repercusión en el territorio. Ustedes decían que, bueno, que a lo largo del curso escolar podrá llevar a cabo programas que impliquen actuación de diversos grupos musicales en el territorio del Concello de Barbadás. Últimamente estamos viendo que hay otras escuelas de música que vienen a prestar sus servicios aquí al Concello cuando realmente nosotros tenemos nuestra propia escuela de música con la banda pequeña, por decir así, y con la banda de los más mayores que, bueno, que sí actúan, pero que no están acostumbrados a dar, pues, pasacalles o cuando tienen que ir, pues, a una procesión, no están acostumbrados. Entonces, llevamos 17 años con esta escuela y con esa carencia. Pongo un ejemplo muy claro porque veo que su cara está poniendo cara rara. Vale, pues en el entierro de la sardina. Vale, realmente llevamos 2 años que no va a la escuela de música en sí, sino que viene otra formación musical a la que le estamos pagando pues un dinero cuando nosotros tenemos ese servicio. Entonces, quería que me explicase después de 17 años y que muchos de nuestros niños están yendo a otras escuelas porque la formación que se está dando aquí no es la que deberíamos de dar. Y usted sabe, como concellera que ha llevado varios años esta escuela, que muchos de los niños que terminan su formación no se quedan aquí, sino que se van a otras, como puedo poner un ejemplo, como la banda municipal de Celanova, o a otras posterior, o van a la de Orense, siguen en el conservatorio. Eso es porque tenemos una carencia dentro de nuestra escuela. Y sí que me gustaría que eso lo mirasen y que por qué tenemos que traer a otras. Creo que le quedó claro, ¿no? Lo que yo quería decir para no continuar, pues me gustaría que me explicara lo de las tasas también porque no lo entendí. A ver, con cariño. Queima do meco, non enterro da sardiña. A ver, nós pretendemos que a banda, bueno, vostede sabe que cando sale a banda fora da escola, esa agrupación vai como unha asociación. E esa asociación ten unha serie de actuacións durante o ano que non chegan para todas as actuacións que nos gustarían. Nos encantados que fixeran 20, pero claro, 20 tampouco podeno facer. Van a cada un dos povos nas festas patronais, van o día de Rosalía,
actúan no Festival Solidario en fins de semana, entonces moitas veces xa non podemos tirar tanto deles, vale? Entonces esa é a razón un poquiño. Que van ao conservatorio, sí, moitos deles pasan ao conservatorio porque levan un nivel excepcional, porque hai uns profesionais nesa escola magníficos que os preparan moi ben e que logran que moito alumnado poida ir ao conservatorio. O das tasas, pois explícolle, é un precio público. Vais a establecer un precio público para cumplir ca legalidade, é o mismo que falamos no primer premio. Solamente unha cosiña, señor Sarín, pode ver, que non entendo o régimen disciplinario, é igualito. Si en vez de decir en bonito, lo dice en tal, pero é o mismo, non se cambia nada. Entonces, que no o artigo 5º ora o 6º, bueno, é o que cambia. Pero se o vostede o lee, é a mesma. E, en cambio, aos ciclos, xa lle digo, é porque a inspección educativa que nos visita continuamente para comprobar as ensinanzas que se dan na escola, pois así o exixen. Gracias. Grazas, dona Marga. Ben, este goberno traballa arreo para que se xestionen correctamente os servizos públicos. Os servizos públicos o que teñen é que xestionarse correctamente. Vostede, señor Sarín ou don Serafín, está presuzgando o que vai a ocurrir. De aí desapareceron, porque este é un regulamento, desapareceu o que son as tarifas, taxas, prezos ou o que se considere. Virán aquí no seu momento, despois de feita análise do que proceda, pero intuimos que será un prezo público, ou sabemos que vai a ser un prezo público, e feita análise que proceda. Pero está presuzgando, e este partido e Democracia Orensana estamos traballando para mellorar a xustiza social e a igualdade neste concello. É a igualdade. Aquí o café para todos, como ocurre en algún sitio promovido por un partido político, unha lideresa que se chama Ayuso, que dá becas para todo o mundo, incluídas persoas que teñen ingresos que superan os 100.000 euros, pois non vai a ser o caso. O café para todos non existe. Trabállase con equidade, traballarase tamén para que as axudas e os beneficios sociais cheguen a aquelas persoas, a aquela veciñanza que realmente o precise. Volve a haber empate, polo tanto, se a señora secretaria non hai nada en contra, vamos a votar. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Polo tanto, o voto de calidade do alcalde decide, neste caso, vota a favor. Pasamos ao punto número 5, que é o expediente 6.247, adhesión do Concello de Barbadás á Central de Contratación da FEGAM. Pois ben, neste caso, do que se trata é que na Federación Galega de Municipios e Provincias crease unha central de contratación, un ánimo precisamente de colaborar cos concellos, con ánimo de abaratar custes e de xestionar mellor os servizos. O primeiro paso neste caso é o do servizo postal. O do servizo postal agora mesmo está en fase de licitación, ainda non se sacou a licitación, probablemente se saque ao longo deste mes, e o concurso, por suposto, e, bueno, o obxectivo é que abaratemos custes. O Partido Popular, do Manuel en concreto, preguntaba cal era o custe do servicio postal neste correo. Neste concello ascendeu exactamente a 12.646,51 euros. Hoxe mañá estiven vendo un documento que se achegou, creo que foi hoxe mesmo tamén, desde a FEGAMP, e falaba na proposta de licitación que debían reducir os custos en diversos porcentaxes en función do tipo de servicio que houbera que prestar. Iba, quero lembrar, desde o 34% nunha carta ordinaria a un 50% noutro tipo de correspondencia. Agora mesmo non o sei de memoria. Pero o afán é este, crearánse outros servizos por parte da Federación Galega de Municipios e Provincias que abrangarán, por tanto, outras prestacións que temos que realizar desde o Concello. Nos agora mismo adherímonos a este ámbito que según vayan saindo, trasladaremos aquí ao pleno se é procedente, o ámbito que corresponda, pero o afán é mellorar servizos, coordinar servizos e abaratar servizos. Don Ramón, don Daniel, Bloque Nacionalista. Ben, si, no orde do BNG sempre estivemos a favor da unión de concellos
para a prestación de servizos, ben sexan os que aquí se reseña, o servizo postal e telegráfico, como outros como puderan ser o transporte metropolitano. O BNG acredita nas comarcas históricas de Galicia, en todo caso, o FEGAN é un servizo de comunidade autónoma que nós tamén debemos defender como Federación Galega de Municipios e Provincias de Galiza e que nos parece ben que se firme este convenio para facer contratacións de forma conxunta, porque consideramos que desta maneira tamén se poden abaratar os custos da contratación de servizos públicos. Simplemente facer unha pequena matización e é que hai que lembrar que o idioma de comunicación entre as administracións e o galego, segundo norma activa, boa parte da documentación que aquí se achega está en lingua castelán. Nada máis, grazas. Ben, simplemente, se me permiten, para aclarar isto é un documento que non elaborou o Concello de Barbadás, só habería que trasladarlo a FEGAN, pero dito eso, se a licitación é a nivel estatal, que será a nivel estatal, non sei como argallalo, francamente, pero pode que teña vostede razón, aquí podese presentar empresas de toda índole, a nivel estatal tamén. Deixo aí sin máis. Corresponde yo intervir ao Partido Popular. Sí, grazas, señor alcalde. A ver, esta proposta que provén da FEGAN, lóxicamente, é ben acollida. O único, bueno, agradecemos que nos trasladara os datos dos custos anuais, do último custo anual, e un pouco as porcentaxes dependendo do tipo de servicio. Vostede que está na comisión da FEGAN, o único que lle requerimos, porque aquí estamos falando de custos, pero tamén temos que requerir servicios, é dicir, estean vixiantes dentro do Concello para que non haxa merma do servicio, senón que incluso poidan ir a mellor. En aquel momento que se detecte algún tipo de deficiencia, pois estar aí para tratar de corrixila. E concordamos con que sí que procede este tipo de convenios, vindo sobre todo dunha federación na que se mancomunan a maior parte de concellos da nosa comunidade. Nada máis, gracias. Moitas grazas. Eu non vou intervir, non sei se quere intervir vostede, don Ramón. Don Daniel? E dona Nuria? Se quere engadir algo máis, non? Don Manuel? Pois tampouco. Moitas grazas por esa unanimidade. Voto, bueno, que supoñe unanimidade. Votos a favor. Grazas. Punto número 6, a modificación de expedientes de modificación de porcentaxe de gastos plurianuais. Non sei se interven vostede, dona Victoria. Moitas grazas, señor alcalde. Boas tardes a todas e a todos. Bueno, isto é unha operación meramente contable da que pode falar mellor a interventora. Neses datos que vostedes teñen aí deste plan de mellora de camiños non está incluído o IBE, que o IBE neste caso serían preto de 10.000 euros. Entonces, ao superar unha certa o 70% da porcentaxe, pois ten que pasar por pleno. Non sei se a interventora lle quere explicar algo máis sobre este tema da... Esta é unha, como ben saben, é unha subvención da Xunta preconcedida a todos os concellos de Galicia, que neste caso pois é de 46.462 euros, e vaise destinar a mellora do Camiño do Val en Barbadás e a mellora do Camiño do Hervideiro en Sobrado. Estas subvencións varían de criterios dun ano para outro, pero en general sempre se trata de primar a mellora de camiños aos que pode acceder a maquinaria agrícola para potenciar pois o sector primario en Galicia. Entonces, neste caso, en Barbadás, o que hai fundamentalmente é viñedo, entonces é complicado elexir ou atopar camiños que reúnan as condicións mínimas exixibles pola Xunta de Galicia. De aí que se incluíran estes dous camiños, que son os dos poucos que quedan que reúnan os requisitos. Moitas grazas. Moitas grazas. Sí. En primeiro lugar, puntualizar un tema dun comentario que fixo o alcalde noutro punto e non ten nada que ver, pero bueno, falase de que traballan pola equidade, pero o artigo 5 da ordenanza do 16 do punto anterior anula, no? Cuando era un artigo que falaba de bonificacións sociais, do IPREN, unha serie de cuestións, porque levar as tarifas podrían, pero bueno, é igual, se lo pasaron, deronlle guillotina, esa é a súa equidade. E xa falando con respecto ao tema que nos trae, ao punto que nos trae a modificación de porcentaxes de gastos, bueno, ven estes dous camiños, camiño da carreira, o del Hervideiro Sobrado, non temos nada a cuestionar ao respecto desta proposta.
Si entendemos que temos unha necesidade en outras ocasións, a necesidade dese plan plurianual de obras que efectivicen esas melloras en rúas e camiños. Aquí, bueno, lógicamente isto é un cargo, unha subvención da Xunta que terá os criterios, como diga a tenente alcaldesa, que a Xunta considere, baixo os criterios tal, pero que en todo caso nos aquí o que sí queremos cuestionar, porque vai un pouco en relación con esta cuestión na que non é directamente vinculada a estes proxectos en particular, é que ás veces dá a sensación de que cando se efectivizan algún tipo de melloras en algún camiño, en algunha praza, en algunha rúa, pois o interés social parece que queda así un pouco como diluído, non? Parece que se fan as cousas en función de que a ver quen viva allá abajo, a ver quen viva allá arriba, non? É dicir, eu creo que se fai un proxecto de mellora, fai un proxecto de mellora do vial para favorecer a veciñanza, non porque ali teña unha casa Rita la Cantaora ou ali de a volta non sei quen. E eu creo que aquí hai claros exemplos, se queren na segunda intervención matizo un pouco máis, hai claros exemplos ao respecto. E xa digo, concordamos ca proposta que traen, vale? Grazas. Moitas grazas, don Serafín. Ten a palabra o vocero ou vocera do Partido Popular. Nada, estamos totalmente de acuerdo porque es una modificación que hay que hacer y no tenemos nada que añadir. Estamos totalmente de acuerdo. Moitas grazas. É a primeira intervención. Volvemos a facer recorrido. Non sei, teño que preguntar se quere intervir don Ramón, don Daniel, don Serafín, dona Vitoria. Pois procedemos a votación. Votos a favor? Unanimidade. Moitas grazas. Pasamos á primeira moción, que é o expediente 6.349, moción do Partido Popular que alerta a falta de persoal no Concello de Barbadas. Ten a palabra o seu voceiro ou voceira. Despois dun ano de mandato, o concelleiro de personal, señor Morgade, demostrouse incapaz de, polo menos, de paliar a falta de persoal que sofre o Concello de Barbadás debido ás baixas temporais en servicios básicos do Concello. Os funcionarios e traballadores municipais están ao límite. Hai servicios colapsados e iso non só repercute na plantilla, senón na propia relación da administración local coa cidadanía. O exemplo máis evidente desta situación son as colas que se forman a diario en rexistro, empadroamento ou servicios administrativos. Os veciños tardan varios días en recibir o certificado de empadroamento tan necesario para dar de alta os seus fillos nos colexios ou na guardería. O goberno do Partido Socialista non foi capaz de elaborar un diagnóstico da situación da plantilla municipal que recolla as deficiencias reais dela, senón que todas as actuacións que está a levar a cabo se afastan da verdadeira situación e en datas próximas a períodos vacacionais. O señor Morgade non atende a petición do persoal, ao contrario, foi propio o sindicato CESIF o que presentou un escrito no Concello debido ás queixas do persoal. Toda a xestión dos concelleiros de recursos humanos toda a xestión do concelleiro de recursos humanos limitouse a parchar sin ninguna previsión destinada a solventar os grandes problemas e carencias, como as continuas colas ou a saturación de intentar empadroarse. A privatización das piscinas, a privatización do servicio do SAF ou a paupérrima presenza da Policía Local no municipio, claros exemplos que non son máis que a punta do iceberg do que realmente está pasando no noso concello como consecuencia dunha mala xestión. Todo este caos ocasiona graves perxuicios non só para a plantilla municipal, senón sobre todo a calidade e a eficacia dos servicios públicos que o equipo do goberno do señor Valcárcel debería de ofrecer á cidadanía. Recordemos que coa estabilización da plantilla quedou unha bolsa de traballadores a cal ao goberno socialista pode acceder en caso de necesidades urxentes como é o caso, aínda que a resposta do señor Morgade non pode contratar por non ter orzamento na partida. Debídese un servicio para vestir a outro, como é o caso no momento de redactar esta moción, un compañeiro do Polideportivo estaba no Departamento de Rexistro das Oficinas Municipais de Barbadás. Esperamos que esta moción e o escrito do CSI sirva polo menos como sinal de alerta da situación límite que sufre o Concello e que obriga a adoptar medidas urxentes, non só en beneficio dos funcionarios e traballadores municipais, senón tamén da cidadanía que é a receptora dos servicios públicos. Os acordos son, o primeiro, solicitamos de maneira urxente procedan a cubrir as baixas dos traballadores que se atopen de baixa temporal e, segundo, elabora un informe da situación da plantilla municipal que recolla as deficiencias delas e procedas a emendalas. Me queda tempo todavía.
Unha das consecuencias foi este escrito do CESIF, que creo que todos, bueno, teñen copia porque a nos fixéronos chegar, foi un pouco a falar con algúns dos traballadores, sobre todo de empadroamento, do rexistro, porque hai outros departamentos que sí realmente pois, están funcionando ben e non temos esa carencia. Pero sí, nos que estamos ahora mismo puntualizando. O que sí me chamou a atención foi o outro día cando o señor concelleiro de Recursos Humanos preguntouselle cuántas persoas estaban, o tanto por cen, preguntoulle creo que o meu compañeiro señor Padrón, o tanto por cen de persoas que estaban en baixa temporal e non supo decilo. Vamos a ver, se eu sou un concelleira e levo un departamento, o que teño que saber é quen está de baixa e quen non. En ese momento eu entendo que haxa datos que usted non teña, pero que realmente un concelleiro que leva Recursos Humanos pode decir, pois a mellor, se son 105 os traballadores do Concello, realmente a plantilla, que non sei exactamente ahora mesma calé, pois un 3%, pois están 6, 7 persoas. Usted tendría que sabelo, porque si sabe que hubo persoas que si lle reclamaron persoalmente a vostede que puxera alguén en postos que pois ben estaban de vacacións porque xa se lles acababa o contrato ou que en ese momento pois iban a coller a baixa temporal e estaban de baixa temporal larga ou non por 15 días como é unha enfermedade común, sino que a baixa iba a ser larga e pode ser de 3 a 6 meses ou persoas que xa levan tempo de baixa. Entón, eso é o que preocupa o Partido Popular, nada máis, señor alcalde. A segunda seguirei. Moitas gracias, doña Chelo. Don Ramón. Boa tarde. Non replica. No, vamos. Da primeira. É a súa primeira intervención, que quen fai a exposición, por lo tanto, toca el turno de palabra a cada un dos grupos que conforman o plenario. Vale. Boa tarde. Nada, vou a repetir o que dixen na comisión informativa. Por unha parte, requerirlle a información ao concelleiro responsable de saber en que situación se encontra a plantilla municipal, o sea, a porcentaxe de baixas, si pode dicir onde os servizos onde máis problemas hai con este tema, e logo tamén supoño que o Partido Popular tamén o sabe, tamén non o di, porque cando aquí, según entendo eu cando leo, no punto 1 dicen solicitamos de maneira urxente procedan a cubrir as baixas dos traballadores que se atopan de baixa temporal. Cando fan esta afirmación é porque saben cantos traballadores están de baixa temporal. Por lo tanto, requiro a información tanto aos propoñentes da moción como aos responsables do goberno. Claro está, como fixemos na comisión informativa. Por outra banda, tamén lle requiro información ao responsable sobre ese escrito do sindicato CESIF, que nós, non sei se é porque este sindicato non sabe que estamos aquí no Concello ou lle caemos mal, a non nos fixeron chegar ningún escrito. Moitas gracias. Gracias, señor alcalde. Bueno, como ben saben, eu levo 21 anos nesta casa e un pouquiño son coñecedor do asunto. Primeiro, romper unha lanza en favor de Morgade, porque non ten que saber exactamente cada vez que alguén se pon de baixa. É coñecedor perfectamente daquelas baixas de longa duración, pero cando alguén por un resfriado ou por unha lumbalgia colle unha baixa, non vai a ser informado ipso facto o concelleiro de persoal. Bueno, en principio, deixo para a segunda intervención, según se desenvolve o debate. Moitas grazas. Ten a palabra o vocero ou vocera do Bloque Nacionalista. Ben, si, dende o BNG concordamos con que as baixas laborais deben cubrirse o antes posible e de forma urxente e prioritaria aquelas que afectan os sectores poboacionais máis vulnerables, como son os nosos maiores dependentes ou nenos e nenas pequenos. Por outra banda, queremos lembrar que non hai moito, en 2022 aprobouse neste Concello unha RPT que tiña por obxectivo fundamental a racionalización dos recursos humanos co fin de adecualos a estrutura organizativa do mesmo en aras a unha xestión máis eficaz e eficiente.
Nesta RPT precisábanse as características dos postos de traballo e a determinación dos requisitos a cumprir para a ocupación dos postos de traballo, entre outros moitos aspectos. Ben, tendo isto en conta, sí que vamos a solicitar ao Partido Popular pois unha emenda en boche que en sustitución do punto 2 da súa moción quedaría redactada da seguinte maneira, é moi cortiña, vale? Que se teña en conta e que se cumpra a RPT e os criterios que nelas se establecen en aras a resolver as deficiencias que poidan existir no funcionamento dos cadros de persoal municipal. Ben, e por aclarar simplemente unha cuestión, a noso escrito do CESIF tampouco nos chegou. Vale, gracias. Grazas a vostede, dona Nuria. Ten a palabra o señor Morgade. Boas tardes a todas e a todos. En primeiro lugar, dicir que comparto a preocupación do Partido Popular e dos demais grupos por a situación do personal deste Concello. Eu non son alleo á situación que estamos a vivir, principalmente en dous servicios, nun servicio que está dividido en dúas oficinas, que é o Rexistro e Padrón, tanto da Oficina Municipal de Valenzá como do propio Concello. O que pasa é que as previsións de baixas eu non as podo saber con antelación, entonces surgen unhas baixas en período vacacional e, evidentemente, eses dous servicios, pois, ahora mesmo estamos tendo dificultades. Con respecto a responderlle ao señor, ao Partido Popular e ao compañero Ramón, a plantilla actual do Concello de Barbadás son 116 traballadores, dos cuales, ahora mesmo, atópanse de baixa 12 personas, o que supón o 10,34% en porcentaxe. Desas 12 personas que se encontran de baixa ahora mesmo, 8 están sustituídas, que son nos servicios básicos como é o SAF e a escola infantil, onde as baixas se cubren. Donde temos a dificultade ahora mesmo pois son nas 4 baixas que temos nos servicios de rexistro e padrón, que vamos a intentar cubrir as baixas das auxiliares, que é no único nivel onde hai bolsa de contratación disponible. En administrativos non podemos sustituir porque non hai bolsa disponible, simplemente hai en auxiliares e é onde vamos a intentar cubrir as dúas baixas que en principio se prevé que son de máis larga duración nesos dous servicios. Pero nosotros nas administrativas, que tamén as temos de baixa, pois non podemos cubrilas porque non hai bolsa. Ademais do anterior, en aras a mellorar a calidade do servicio que lle prestamos aos ciudadanos, contratáronse 2 auxiliares para a Policía Municipal, un que se incorporou o 24 do mes pasado, outro que se incorpora precisamente no día de hoxe. Ademais desto, tamén se incorporan 2 persoas que veñen a través da subvención de Biogen no día de hoxe para paliar na medida do posible as deficiencias. E acabamos de aprobar na última mesa laboral unha oferta pública de empleo donde se saca unha plaza máis de Policía Municipal, outra persona de servicios varios para o SAF, e se estabiliza o resto das situacións que tiñamos de alguna maneira irregulares por cuanto hai sentencias que din eso mesmo. Co cual, este concelleiro sí está facendo os deberes. O que pasa é que os deberes na tema de personal da función pública, como a maioría de vostedes saben, pois levan os trámites que levan, teñen os vericuetos que teñen e non se poden adotar da noite a mañá. Ten que rematar, don. Continúo con Porteo. Moitas gracias. Don Ramón. Vostede. No, vostede ten que intervir. Sí, perdón, sí.
Nada, señor Morgade, usted dijo la realidad, o sea, nosotros ya lo éramos conocedores y realmente, pues donde, a ver, en el SAF y en lo que era la guardería que la concejera del BNG fue donde dijo que realmente pues se cubrieran esos servicios que eran los más urgentes. Ahí sí sabíamos que estaban cubiertos, pero las colas, o sea, es que nos ha pasado y he puesto un claro ejemplo de pues 3 personas que han intentado empadronarse en una misma mañana y han ido de aquí para allá, de allá para aquí y bueno, aparte pues que eran conocidos y que realmente pues que los han mareado un poco. Entonces sabíamos el problema que había, sabíamos las colas que había a veces que se formaban en registro tanto en un lado como en el otro porque las personas que sustituían esas bajas pues realmente es como si hoy me ponen a mí pues a hacer una función que realmente no estoy preparada para ello. Entonces entiendo que lo que usted está diciendo es la realidad, que hay 12 personas y que es en este momento en los servicios donde más la ciudadanía demanda pues el certificado de empadronamiento, de que a veces hay que hacer horas, pues la persona hay que hacer horas extras para que realmente eso se cumpla, porque sí quieren cumplir con la ciudadanía, pero realmente pues esos servicios no se llevan a cabo. Y después, efectivamente, o sea, nosotros lo de la policía local, las personas que vienen por la subvención Biogen, a ver, sabíamos perfectamente que iban a entrar, igual que el tema de la RPT, que había pues una plaza más de policía local y otra para los servicios. Eso somos conscientes, pero bueno, a ver, nosotros cuando traemos esta moción es porque los trabajadores de esta casa, tanto como las oficinas de la Valenza, pues hay una queja y luego de la ciudadanía. Por eso traemos esta moción. Entendemos que usted, a ver, en el momento que hay, yo dije claramente antes que cuando hay una enfermedad común, como un catarro, una gripe que dura 7 días, pues eso no se le comunica a usted como concejal, sino que una baja larga o que ya realmente son pues 1 mes, 3 meses, eso sí que es lo que hay que cubrir. Las bolsas, nosotros lo que decíamos es que sí que sabíamos que había bolsa de auxiliar administrativo, pero no para administrativos. Entonces, lo que queremos es que se corrija ese tema para que, pues que ahora en periodo vacacional no surjan estos problemas. De hecho, el CESIF está para llevarlo a la mesa, lo pone bien claro aquí, será incluido en la próxima mesa, será el de negociación que está pendiente de convocatoria. Vale, entonces, a ver, cuando hicimos la moción era por el problema que había. ¿Que se va a solucionar? Espero que sí. Vale, pero realmente pues todo lo que nos ha dicho anteriormente ya sabíamos que venía de camino, pero que eso no es la solución para cuando hay bajas en determinados servicios como son los administrativos, no auxiliares, que sí sabíamos que había una bolsa, pero los administrativos no. Y nada más. Gracias. Moitas grazas, doña Chelo. Pois ben, agora sí que lle corresponde a don Ramón intervir. Moitas gracias. Agradecemos a información que nos trasladou o responsable do servizo. A ver, para votar a favor da moción, solicitar de maneira urxente que procedan a cubrir as baixas dos traballadores que se atopan de baixa temporal. Entendemos que o responsable do servicio, cando hai unha baixa, traballa para que se cubra esa baixa o antes posible. Vamos, se non sei que estaría facendo aquí. Bueno, xa o damos por suposto, pero bueno, como hai que votar a moción, pois se retiran o segundo punto, porque non creemos necesario que elabore un informe da situación da plantilla municipal, entonces pedimoslle que retiren o segundo punto e votaremos a favor. Pois senón, absterémonos, será cousa do goberno se quere facer un informe ou non o quere facer. A nós quedounos claro. O que non temos claro é que, porque aparece agora no pleno, se nos pudera informar o señor responsable desas queixas do sindicato CESIF, porque as descoñecemos en que línea van e si, non sei, é que opina delas. Moitas gracias. Ten a palabra don Daniel. Dona Nuria. Sí, bueno, nos co primer punto sí que estamos de acordo, pero no segundo sí que nos gustaría que nos contestasen si nos aceptan ou non a emenda. Non, vostedes son os proponentes técnicos. Eu creo que sería conveniente que rematara a súa intervención e despois decidira. Non ten máis que decir.
Si acepta a enmenda. Vamos a ver, según lo que usted redactó, si no me equivoco, porque bueno, fui apuntando, vamos a ver, habría que hacer otra modificación de la RPT. Pero es que no, vamos a ver, en los servicios administrativos, no, con la RPT que hay, no se puede modificar. Es que ese es el problema, es una incongruencia. Yo la aceptaría si realmente tuviera usted la razón, pero en el servicio administrativo, la RPT, cada uno tiene su puesto, tiene la realización de su trabajo y no se puede. Es que no, por eso no podemos aceptar esa enmienda, porque habría que modificar la RPT, que era lo que estábamos hablando ahora entre los compañeros, de que realmente no podemos aceptarlo. No sé si entiende el porqué. A ver, elaborar un informe da situación da plantilla municipal que recolla as deficiencias delas e procedan a enmendalas. Entendo que non é nada de outro mundo, o sea, para quitar un punto que un informe, a ver, o informe fará o concelleiro. Realmente non ten que trasladarlo ao pleno. El sabrá, pois, onde pode, se os servizos administrativos son os que realmente non se poden cubrir porque non hai unha bolsa, pois será onde teña que facer hincapé neso. Pero realmente facer o informe é pa el, é que non é que trasladarlo ao concello, o sea, perdón, ao plenario, digo eu. O sea, non é para retirar, ou non é nada que digamos hai que traer un informe que veña xa firmado por el, non. O sea, facer un informe da situación da plantilla que recolla as deficiencias e que entendemos que solamente hai 2 empadroamento e registro onde hai ahora mismo as deficiencias, que outro está cuberto. Entonces, realmente, pois, darlle unha forma Debería abreviar, doña Chelo, porque quen Sí, está no perdón. turno de palabra é ela. Perdón, perdón, pero estaba intentando dar as explicacións de que para que retirar o punto segundo se non é nada do outro mundo. Entendíche o porqué, non? Rematou vostede? Sí. Sí. Pois ben, corresponde a intervención ao señor Morgade. Bueno, a ver, para contestar en primeiro lugar a Ramón, o escrito do CSIC foi presentado, xa veu unha mesa sindical, a última que tuvemos, estaban planteando o que realmente solicitan é a cobertura das baixas. Xa se lles contestou o mismo que eu estou contestando aquí no pleno, que na medida que a bolsa de contratación que temos ahora mesmo non lo permita, pois vamos a cubrir as 2 baixas de auxiliares que hai, ademais unha no rexistro da Valenzá e outra aquí, pero non temos máis disponibilidade agora mesmo que cubrir as auxiliares, que son de rexistro. Con respecto ao segundo punto da emenda, o máis interesado en ter ese diagnóstico son eu, como concelleiro responsable do personal, e se está traballando nel. Evidentemente, eu, desde o primeiro día que cheguei aquí, tratei de facerme unha exposición de lugar de como estaba o personal do Concello e ao día d'hoxe xa o empezo a ter medianamente claro. Non o teño ao 100% claro e seguirei traballando para ter o claro e cubrir aquelas deficiencias, porque, desde verdade, eu non estou aquí para figurar, se isto é para solucionar un problema, senón teño moitas cousas que facer. Vale. Creo que lles contestei a todos. Moitas grazas. Ten vostede un último minuto. Non o quero usar. Non. Sí, Se retiran o segundo punto, sí. No, pero vamos a ver, acabamos de falar o señor Morgade que realmente ele é o interesado en facer ese diagnóstico. Vostedes piden que se elabore un informe no punto da moción, quere dicir que se nos traslade aos que estamos aquí. A ver, o informe, señor Padrón, o informe xa acaba de dicir el, hai 12 persoas en baixa, 8 que xa me perdín, 8 eran efectivamente. Vamos a ver, o informe realmente, si el non sabía, porque outro día non sabía exactamente cuántas persoas estaban de baixa, tal, porque é normal que unha enfermedade común non se lle comunique, pero as outras baixas sí. Entonces, o segundo punto era elaborar un informe de situación da plantilla municipal e que non lle vexo que teñamos que retirar ese punto porque sea algo que realmente que teña que traer, si xa acaba de decir. Sí ou non. Resumindo. Bueno, a ver,
Eu non o digo nese sentido, Eu non o digo nese sentido. Eso está dicindo usted, señor Padrón. Por favor, sí ou non? Por favor. Doña Chelo, perdón, o intervención. Pero digo, si vostedes nun punto da moción que piden que elabore un informe, supoño para que elabore un informe e se nos traslade. O ademais, pelo menos quede como está entendendo o Concello, nos podamos acceder a él. Non vou... Entendo así, vamos. Non o vou retirar porque non o penso como usted está pensando, punto. Moitas grazas. Ben, eu quero deixar claro varias cuestións. As baixas na administración pública non se cubren igual que se cubren no que é a empresa privada, eso está clarísimo. Non podemos recurrir a un ETT que, por exemplo, ocurre nas empresas privadas. Eso sería a solución máis rápida, máis inmediata, supostamente, máis eficaz, pero non se pode facer na administración pública. Está realmente estrictamente prohibido. Está prohibido. Ademais disso, un traballador ou traballadora para a administración pública e para un posto concreto precisa dunha previa formación ou dun período de aleccionamento, por decirlo así, ou de aprendizaxe. Eso lastra tamén esa situación. E dito eso tamén, nas diversas bolsas de contratación que hai neste Concello, moitísima xente renunciou. Moitísimas persoas renunciaron. No SAF, en administrativos, moitísimas persoas. Entón, tampouco é a solución. É certo que hai un problema xeral na administración pública a efectos de cubrir estas baixas. E, ademais, hai que sinalar que cando o Concello, en secretaría ou na área correspondente, o concelleiro recibe unha baixa, non sabe se é de longa ou de curta duración. Porque, como vostedes saben, a Lei Orgánica de Protección de Datos Persoais non permite que se saiba cal é o motivo da baixa. O cal, ao millor, podemos atopar nun período de 10-15 días que estamos in albis, que non sabemos que é o que temos que facer. Entón, que o problema xurde, pero o problema existe, perdón, pero que o problema tamén xurde da legislación que hai ao efecto. É dicir, podemos atopar con que pensamos que unha traballadora ou un traballador está cunha gripe e pois resulta que está sometido a unha operación, non o sabemos. Non o sabemos, e iso lastra o proceso de contratación tamén e a rapidez na contratación. Votos a favor da moción. Abstencións? Grazas. O punto seguinte é o 8, que é o expediente 6.352, moción para elaborar unha ordenanza reguladora de instalacións deportivas en Barbadás e solicitar a modificación das tarifas da entrada á piscina. Ten a palabra o vocera do Partido Popular. Os clubes e as escolas deportivas do Concello de Barbadás teñen que planificar unha tempada que presenta moitas dúbidas. Subida de tasas e atópanse cunha dificultade engadida, a falta de planificación do servizo de deportes. Neste íntere temos un regulamento de utilización das instalacións deportivas municipais que regula o réxime de utilización e xestión das distintas instalacións deportivas municipais, garantindo os dereitos dos usuarios por unha banda e por outro establecendo as necesarias obligacións ou deberes destes. Agora se atopa obsoleta en moitos aspectos polo que a súa inadecuación legal e a súa case nula operatividade en algúns puntos fan necesaria a introdución dun novo marco normativo que regule os usos das instalacións deportivas ao Concello, interiores ou exteriores, e poño, por exemplo, a pista deportiva multiusos que se vai terminar no Paseo dos Amieiros. A necesidade de manter en perfecto estado o patrimonio deportivo municipal, a introdución de normas básicas de respeto e convivencia no seu interior e o interese por utilizar responsablemente os recursos públicos son argumentos que motivan a impulso da unha ordenanza e non dun regulamento. Un ano dende a toma de posesión dunha nova legislatura, terceiro mandato, o Servicio de Deportes en mans socialistas non puxo en marcha nada novo. Non hai un plan estratégico, non hai un Consello Municipal de Deportes, non hai nova repartición de horarios para os deportes minoritarios, nin hai novidades con respecto aos convenios. Os clubes siguen preguntándose que criterios se siguen para a repartición de horas, siguen sen saber que horarios se lles van a asignar e se van a adaptar as súas demandas ou se van a prorrogar. Siguen sin ter asignados os convenios da próxima tempada.
É digno reconocer o esforzo que fan os clubes atendendo ao fomento do deporte e a educación deportiva de miles de nenos deste concello, chegando alá onde non pode chegar o concello. É digno, pois, atendelos e axudalos, pagar en tempo e non porlles trabas, e que todos teñan as mesmas posibilidades e saben a que nos referimos ás escolas deportivas. Estes argumentos justifican o interese da redacción dunha ordenanza implicada cos cidadáns interesados no bo funcionamento na administración local. O presente texto responde ao imperativo de atender a regulación imprescindible na materia, non existindo ningunha outra medida ou norma de carácter legal que impoña obrigacións máis restritivas aos usuarios ou destinatarios do mesmo. No mes de abril derrogouse a ordenanza das piscinas, comunicando o señor alcalde a privatización dela. A hora de redactar a moción, publícase as tasas por os usuarios das piscinas municipais, abusiva subida de precios un 400% sobre ano 2023 e que provocou un gran malestar entre os veciños de Barbadás. As redes sociales ardían e o concelleiro de Deportes, señor Cristian Rodríguez Varela, realiza unhas declaracións a un diario local que provocan máis irritabilidade entre os usuarios, desencadeando un alto volumen de queixa na rúa. Eran insostibles, di o señor Rodríguez Varela, o servizo casi gratuito e iso non é factible para un concello como Barbadás. A primeira licitación non se prestou ningún e hubo que subir os precios. A empresa Saudeter faise cargo do servicio. Comenta un concelleiro que mellora os horarios e que temos 3 socorristas. Señor concelleiro, usted cree que é unha boa contraprestación? Algúnas das declaracións dos veciños a recolle no xornal local menuda estafa e mis impostos onde van. Que pena vivir aquí toda a vida e ter que ir a outras piscinas. Esta desmesurada subida do precio vai provocar a marcha de usuarios a outras piscinas municipais que non aplican estas tarifas, sen achegar ademais ningún servicio novo na instalación. O Partido Popular de Barbadás solicita que rectifiquen esta medida que prexudica moitas familias e que considera que é un erro pretender recaudar a custa dos veciños e visitantes de Barbadás e así aumentar os ingresos municipais. Unha acción política grave que atenta contra os usuarios das piscinas. Esperemos que outros servicios non sufran o mesmo de tasas, aínda non sabemos cuáles son os prezos das escolas deportivas para o ano 2024-2025. E xa nos tememos o peor, que sufran algunha variación como fixeron coas actividades de lecer. Por todo exposto, adoptamos os seguintes acordos. Primeiro, que se elabore unha ordenanza ou que se actualice a normativa existente. 2, que se xestione de maneira urxente con responsables das escolas os horarios para a próxima tempada. 3, que se firmen os convenios cos clubs, dando preferencia aos clubs con sede en Barbadás e se regulen horas e tasas da pista de polideportivo. Creación do Consello Municipal de Deportes e todos os outros compromisos para que o deporte desta cidade poda ser fonte de beneficio para todos. E, por último, a rectificación urxente das tarifas da piscina municipal. Non sei se me queda tempo, señor. Pois entonces continúo na segunda intervención. Moitas grazas, doña Chela. Don Ramón. Moitas gracias. Bueno, vou intentar ser serio e razonar o que vou a dicir. Vamos a ver, que se elabore unha nova ordenanza, creemos que non é necesario, xa hai unha ordenanza existente. Que se xestione de maneira urxente cos responsables das escolas, supomos, como no caso anterior, que o responsable o estará facendo, senón diránolo, explicarase despois. Por iso pedímolle tamén explicación de todo o traballo que está facendo para que o diga aquí públicamente. Que se firmen os convenios cos clubs, o mesmo, supoño que tamén se está facendo. Creación do Consello Municipal de Deportes, non estamos de acordo porque Barbadás non pode ter un Consello Municipal de Deportes, porque queremos que hasta Ourense, non sei hasta se o vai suprimir. Vamos, que a situación que ten o Concello de Barbadás, por eso estou falando de facer as cousas razonadamente e atendendo a realidade, non temos capacidade para ter un Consello Municipal de Deportes. E logo, ratificación urxente das tarifas da piscina municipal, miren vostedes. Se nós fósemos San Cibrao ou Pereiro, podemos ter as piscinas gratis. Pero se me dirán vostedes 6 euros por todo un brau, claro, a subida é dun 400 ou do que sea. Pero, me entende, 6 euros a todo o brau, e pensen unha cousa. Se a Diputación non nos houbera roubado tantos anos, tantos cartos, o mellor, pudiéramos ter seguir tendo ese precio. Pero vostedes saben como a min
Qual é a análisis do orzamento deste Concello? É un servizo que está dando pérdidas bastantes, pois o que non pode estar seguir cobrando 6 euros por toda unha tempada. Cando é un servizo, pensen vostedes que non chega a toda a poboación. Non é como o IBI, ou o lixo, ou a auga. Aí sí que unha subida é razoable que non se suba porque afecta a todos. Agora, a piscina, home, o normal é que se cobre o que se está cobrando na contorna, porque ao final é un servizo que, díganme vostedes, o porcentaxe da población de Barbadás que utiliza ese servizo. Non van todos os veciños de Barbadás á piscina. Vamos, bueno, aparte xa por dimensións e por... Entonces, o que non pode estar costeando o Concello poñendo cartos, tendo en conta a situación do Concello, dos cuartos que nos rouban a outras administracións, e da situación que temos de estar pegados a Ourense, que, bueno, xa o que dixen sempre, mellor casi nos merecía máis pertenecer ao Concello de Ourense a ser un Concello propio. Entón, non fagan demagoxia con esas cousas. Moitas gracias. Moitas gracias, don Ramón. Quedalle pouco tempo. Veña. Bueno, un pouco na línea que dice Ramón, que se elabora unha ordenanza que se modifica a existente, bueno, pois eso, evidentemente, sempre está... Cabe a posibilidade de que o concelleiro pois queira implantarlo, que se xestione de maneira urxente con responsables das escolas. Eso xa se está facendo, caramba, que evidentemente non se pode poñer o carro diante dos bois, igual que firmar os convenios cos clubs. Non se pode firmar un convenio se non hai un orzamento municipal aprobado, e ese orzamento foi aprobado hai un mes. Creación do Consello Municipal de Deportes, máis órganos, máis trabas administrativas, máis persoal, máis dietas. Para que? Para ter representación nese Consello? Bueno, pois digan claramente porque queren crear un Consello Municipal. E ratificación urxente das tarifas da piscina municipal. Non queiran facer demagoxia con este asunto, evidentemente hai que subir as taxas, probablemente sexa unha medida moi impopular, e desde aquí a miña noraboa ao Concelleiro de Deportes precisamente por tomar esa medida que tarde ou temprano tiña que haberse tomado. Non se pode rexer un por tarifas populares para ter contenta a poboación, sempre e cando, sí, evidentemente, podamos mellorar ese servicio. De feito, se queren facer unha comparativa de tarifas diarias, tarifas de bono e tal, eu teño unha a súa disposición, por se queren facer algunha comparativa. Gracias. Muchas gracias. Ten a palabra o concelleiro ou concelleira do bloque. Sí, moita... No, concelleiro ou concelleira do bloque. Hostia. Sí, imos ver, nós, desde o BNG, pois concordamos co sentido da iniciativa, da proposta que foi o Partido Popular. No acordo 5, pois, concordamos con isto, que a rectificación urxente esas tarifas, non? Concordamos o 100%. E sin tampouco plantexarnos unha emenda de engádega, pero si valoramos que estas subas hai que facelas pois, con cargo aos criterios obxectivos, con cargo ao IPC, con cargo pois, ao que sube a vida, non sei, algo normal, o que non pode pasar é que o que valga hoxe 5 pasa mañá valer 50, é dicir, porque a vida tampouco funciona así. Claro. E isto, bueno, se o precio anterior non era caído, pois habrá que modificalo, habrá que propor unha suba, pero, desde logo, eu creo que esta institución está aquí para que ninguna empresa que veña que colle esta prestación veña aquí a lucrarse, que veña a ganar un peso, que veña a vivir, pero que non veña a roubar a ciudadanía. Independientemente de que o servicio, como di o señor Ramón Padrón, o podamos usar todas e todos. Está claro que se usáramos todas e todos, nesa piscina non se podía meter nin o 10% da poboación. Está claro que da escola infantil marchan nenos e nenas para escolas infantis do resto da comarca. Da piscina pública marcha cualquier usuario que quera usalo para o resto das piscinas da contorna, evidentemente. A donde íbamos ir con unha poboación de 12.000 habitantes cos servicios que temos? Sería inviable. O que pasa é que, lóxicamente, vivimos nun mundo e a xente ten a posibilidade de poder escoller. Pero, desde logo, o servicio que ten que dar o Concello ten que ser un servicio tamén a caído a poboación que temos. E iso en moitos destes servicios que acabo de nomear, pois non sucede, non? Nós, neste sentido, falando sobre o tema das piscinas, fixemos un día unha proposta que creo que caeu finalmente saco roto sobre aqueles 361.000 euros que inicialmente nos concedía a Diputación vinculada a esta anualidade de 2024.
propuñamos aquí en Boche que o Concello pois, pudera iniciar trámites ca Dirección Xeral de Transportes da Xunta para crear un convenio de colaboración que nos permitira pôr en marcha unhas piscinas climatizadas que sí deran servicio a eses 12 máis X que non están censados. Eses 12.000 Ten que máis rematar, don X. Serafín. Vale, eso non interesa. Interesa mellor facer, lagas para ras. Gracias. Dios mío. Ten a palabra o señor concelleiro de Deportes. Gracias, señor alcalde. Boas tardes a todas e a todos. Bueno, vou responder un pouco a medida dos puntos que me comentastes. O da ordenanza xa non vou falar, máis ou menos responder antes Marga. Bueno, Dani, Padrón. O tema das tasas está en estudio conforme os informes técnicos de intervención. O que si estamos a traballar, que están cambiando, levamos xa moito tempo desde que entrei aquí, é nunha normativa facer en conxunto todas as instalacións, como ben dixe, ahora que estemos a pista multideporte, para os cuidados, mantemento, normas, usos, accesos e demais. Despois, que se xestione de maneira urxente con responsable das escolas, os horarios. Os horarios, claro que está todo estudiado. Nós temos unhas escolas deportivas que todos sabemos que son as primeiras que as que lle damos prioridade, que son as que teñen os horarios que nos ocupan, os horarios nos que poden ir os rapaces ás actividades. O sea, desde as 4, 6:30, 7 da tarde. A partir de aí, os nenos nos van meter a facer rítmica, trampolín, 8 da tarde, 8:30, 9. A partir de aí é onde se abren os horarios para todos os clubes que temos, como ben dixe e tal, que non temos ni convenio con eses clubes. Non necesitamos ni convenio. Eses clubes teñen unhas subvencións en concurrencia competitiva. Nós abrimos todo o plazo de xuño, está na página, tanto no Polideportivo como no Concello, hai un registro onde mandan as solicitudes, e a partir de aí nos traballamos con a táboa que están aquí, poderá ver todos, se entrades tamén a poder ver, que son uns baremos con todo o que nos solicitan. Se temos 14 clubs, por nós empezamos os que teñen anterioridade, os que teñen tal, competicións oficiais en ámbito tal, participación registrados no Concello, obviamente. Bueno, non temos convenios con eses clubes. Non podríamos telos. Unha asociación de veteranos de non sei que, convenio. Un club de fútbol sala e tal, convenio, non. O que lle chamades ao mellor convenios, que son os que tamén estamos a traballar agora, que agora sí que xa podemos, son o resto dos horarios que nos quedan a dispor, que entre semana é cero, sería solo utilizar sábados e domingos no horario que temos libre, con equipos que nos veñen a mellor de fora, que os podemos axudar e podemos completar eses horarios para ter coberto o fin de semana completo o polideportivo. Que máis? Obviamente, que firmen os convenios, con preferencia, vale. E despois, o do Consello Municipal de Deportes, home, poderías estudiar, pero como ben dixo Dani, non sei, eu só vexo para persoal, dietas, gastos, etcétera, etcétera, etcétera. E o tema das piscinas, a verdade é que me sinto orgulloso do traballo que se fixo, teño que dicilo. Os precios fixáronse a través dun estudio, vense traballando nesto desde outubro, se mal non recordo. Ten que rematar. Bueno, pois entón remato na seguinte intervención no contexto das piscinas. Grazas. O vocero do Partido Popular ten a palabra. Sí, vamos a ver, nosotros decíamos el tema de convenios no por lo que lo acabas de explicar perfectamente, sino los convenios con, a ver, tenemos conocimiento de que ahora mismo pues hay en la Escuela Deportiva de Fútbol, hay un equipo que va a desaparecer y que va a venir otro, bueno, a ver, sabes que es rumorología, ¿vale? Entonces, nosotros lo que realmente queremos es que esos convenios que no son de aquí, sino que pues se van a cubrir pues con otros clubs de la provincia, pues que sí se haya un convenio regulador. Eso es a donde me refiero yo. Quería explicártelo correctamente porque entiendo que el club de veteranos de Sobrado, de donde sea, no hay un convenio, pero sí tiene que haber un convenio regulador con las horas fuera de fines de semana, ¿entiendes? Eso es a lo que me refiero yo, que esos convenios existan, porque hasta ahora no existían, ¿vale? Entonces, ahí es a donde nosotros nos referimos con ese convenio para un poco explicártelo.
Después, la ordenanza. Nosotros sabemos que lo que realmente hoy es un reglamento, no es una ordenanza, y lo que estás diciendo correctamente, bueno, te trato de tú, lo que usted está diciendo realmente es que sí se va a crear una normativa donde genere que todas las instalaciones deportivas, sea pues la cubierta que está en Sobrado, la que está en Los Amieiros, la que está el polideportivo, que haya una en conjunto para todas las instalaciones. Eso es lo que realmente nosotros estamos solicitando como el Partido Popular y creo que eso es lo que realmente debería de existir. Hay 9 años que ahora realmente pues usted ha cogido lo que es la concejalía ahora mismo, pero ya se lleva 8 años, casi 9 por detrás, sin que ese reglamento sea modificado y está obsoleto completamente, porque no estaba el tema de convenios, no estaba el tema de X. Ahí se ha derogado lo que es el tema de la piscina, que sí ha surgido una controversia en los ciudadanos y las redes sociales. Si cogen la página web del Concello, ya no la traje aquí porque aquello era impresionante. Después, bueno, las declaraciones suyas en el periódico, pues aún hizo más controversia. ¿Cuál es el problema? A ver, nosotros no me hace falta, señor Dani Rey, porque tenemos aquí la comparativa, y vamos a ir solamente vamos a la que es el entorno al lado del Concello. Y es que si realmente lo que decía el señor Sarín antes no es un 400%, entiendo que había que tener, y soy consciente, el Partido Popular es consciente de que a lo mejor sí que tenía que subirse, pero no en lo que se ha subido. A ver, yo realmente las instalaciones de la piscina de Toén, la voy a poner de Toén, como no sé si ha visto las fotos o ha oído, yo las he visto, lo que ha puesto como una especie de, bueno, de velas o algo así, que está súper bien, y son 10 euros, espera, me pierdo, 10 euros y, bueno, de 15 días para los no empadronados, 15 euros. O sea, 15 días, 15 euros. 7 días, 8 euros. Realmente yo, si pertenezco a Barbadas, me voy a Toén. Lo tengo clarísimo. Y después, San Cibrao, 350 personas en todas las piscinas. No, ya acabo, ya acabo. Empadronados, 10 euros. No empadronados, a ver, abren. Es que las piscinas que tenemos alrededor, sí, hay una comparativa, ya lo sé, que me la ibas a enseñar. A ver, realmente aquí hay pinchos. Andas por la hierba y hay pinchos. Vas a Toén y andas sobre césped. Vas a Puente Noaya y andas sobre césped. Entonces, eso son las deficiencias que tiene esa piscina, la subida y no las mejoras. Gracias. A vostede, doña Chelo. Ten a palabra a don Ramón Padrón. Bueno, pois para informar a doña Chelo, xa que nombrou Toén, a Toén xa vai a xente toda da parroquia de Piñor, non vai xa a Valenzá. Non, pero co precio pagando máis. Porque agora mesmo, o sea, sí. Sí que hai que pagar 1 euro cada día que vas, ou 1 euro e pico. Non, aquí son 6 euros toda a temporada. Que entendo. No, era. Ou era, bueno, era, pero digo eu que o verán pasado a xente toda, o verán pasado a xente toda de Piñor vai a Toén e era máis barato ir a Valenzá, pero van a Toén. Moitas gracias. Explico yo despois. Entón, Daniel. Sí, gracias. Cecais, bueno, eu que ainda teño unha filla en idade infantil, por decirlo desa maneira, pois asisto a moitas piscinas municipais. É certo, que isto é unha obviedade, que a piscina municipal de Barbadas pois non reúne o tamaño que lle é per se necesario. Pero eso, bueno, está na axenda deste goberno, traballar nunha ampliación. Pero, mentres tanto, temos que traballar co que temos. Vostede é demasiado optimista, señora Bispo, en cuanto a pisar no céspede, porque precisamente na piscina de Souto Penedo do Concello de San Cibrao o ano pasado, pois fixen unha ferida, porque en todos os sitios, non se pode ter unhas condicións 100% efectivas do céspede, nin na súa casa particular. Así que isto é unha exixencia pois bastante delicada. Por certo, eses concellos como Toén e outros máis pequenos que nós, quero decir, había que ver que indirectamente que trato teñen ca Deputación, Cecais. Porque extrañame que concellos por aí adiante
poidan manter unhas tarifas gratuitas, sí, porque hai concellos con piscinas gratuitas, se non é con unha contraprestación por algunha parte, porque é completamente inviable se non se mantén unha tarifa. Eu insisto en que esta foi unha decisión moi valiente a de tomar esta subida. E, por certo, isto que dicen que armouse un batiburrillo en redes sociais, bueno, houve algo de polémica, pero nós non gobernamos a golpe de contestación en redes sociais, sino que gobernamos para tomar decisións, non dependendo do que nos pidan nunha rede social. Creo que non me esquezo nada máis, gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, a voceira. Sí. Nada, moi brevemente, nada, simplemente dicir que, bueno, a ver, si efectivamente non se posicionan favorables á rectificación urxente desas tarifas e de baixar os prezos das piscinas municipais, pois é posible que hasta o tamaño actual das piscinas sobre para a poboación de 10.000 habitantes. Porque se uns se van para aquí, outros se van para lá, outros se van para outro lado, pois evidentemente igual hasta sobra, non vai ser así, desgraciadamente, porque levamos moito tempo con un déficit dunha infraestructura que, como dixen antes, tiñemos que ir encamiñados en un paso ou dous máis para irse a unhas piscinas climatizadas e non para ir ao que temos hoxe, que é un vaso ali, 2 vasos de tal, X, vale. Si falan do tema do céspede, bueno, eu non podo falar así en primeira persoa porque pois hai tempo que non disfruto, valga a expresión, das piscinas municipais, porque, bueno, porque a vida a veces ocasiona moverte noutras cuestións, pero cando tiña cativos que iba, era o céspede da piscina de Barbadas, é lamentable. É que non era céspede, eu creo que aí nacían hasta cardos, se me permite. Era un desastre. Eu non sei, non podo dicir como está hoxe, pero como estaba hai anos, un desastre absoluto. E non sei se mellorou moito, non, hasta dubidaría, non, porque non creo que haxa unha atención tampouco a caída sobre o tema do céspede, que sería para outro tema, non, que non vou entrar ahora en isto, tampouco. Bueno, nada, si se aproba, entendemos a moción que hoxe se debate e en algún momento se materializa esa ordenanza que pode clarificar a situación, que pode regular as instalacións deportivas que propón o acordo número 1, a noso criterio esa ordenanza deberá recoller varias cuestións e remato, e son no relativo a eses oportunos tamén convenios, como di o Partido Popular, tamén con eses clubes que sean de fora do Concello, pero tamén con eses clubes e que se favorezan tamén eses clubes que teñen equipas femeninas, para que, efectivamente, hoxe estáse destinando diñeiro para a metade da mocidade, porque a outra metade non disfruta das instalacións deportivas, nin das escolas deportivas, pois porque este Concello non ten equipas femeninas. Bueno, pois porque non hai demanda, non hai tampouco interés en poner nada en marcha ao respecto. Entón, que se establezcan esos oportunos convenios con estes clubes e que tamén para aquelas familias que sexan beneficiarias das axudas de servicios sociais, pois se teñan tamén eses carnés gratuitos para esa xente que necesariamente máis dificultades ten para chegar a fin de mes, que desgraciadamente cada vez é maior neste país, pola suba da vida e polas políticas neoliberais que se están aplicando. Nada máis, grazas. Moitas gracias, don Serafín. Ten a palabra don Cristian Rodríguez. Nada, o primeiro, sí, como ben decías, Chelo, o tema da normativa, sí que estamos traballando neso, para que englobar todo, cuidar todas as instalacións, que é de todos os veciños. O tema dos convenios, efectivamente, claro que estamos traballando neles, temos moitos encima da mesa, pero non se firman dun momento para outro. Eso estúdanse, e temos que ver todo, as compensacións hacia o Concello, nós estamos traballando tamén neso. O tema da piscina, a ver, temos 3 socorristas, unha empresa solvente, pasamos dunha apertura con menos horario cerrábamos al mediodías, abrimos de 11 a 9 da noite ininterrumpidamente, pasamos de abrir 2 meses a abrir 3, temos unha cafetería que todo o mundo me está mandando felicitacións, porque a verdade que era un servicio que a xente demandaba, está a xente moi contenta con eso. Falábame tamén dos precios, eu teño a comparativa dos precios e ao final fago un resumen, só de aquí de Barbadás, un adulto, 30 euros ao mes por 30 meses son 50 céntimos ao día, por 3 meses.
Infantil, 15 euros por 3 meses, 25 céntimos o día. Un familiar, 3 membros na casa, tocarían a 37 céntimos o día. Con 4 membros na casa, 0,25 por membro o día. O sea, non sei, na comparativa de precios sí que non, penso que non está. Hai moitísimos bonos que sí, que tal, pero de 15 días e 30 días, pero despois non estamos a falar que nós o día que puxemos o plazo de apertura, abriuse. Hai moitas piscinas, incluída a de Toén, que non sei se xa chegou a abrir, pero estaban destes días todavía non abrira, por falta de socorristas. Hai outras piscinas que teñen horarios reducidos por falta de socorristas. Hai piscinas que, falando cos propietarios de outros concellos, que se lle pon un socorrista de baixa, mañá pechan. Se falta unha semana, pechan unha semana. Nós temos a día de hoxe un servicio os 3 meses de brao eficaz, ca empresa que temos. Entonces penso que con todo isto respostei as preguntas todas e comentaba un detalle con señor Sarín por o tema dos femeninos, que sepas que tamén estamos traballando neso desde que comecei. Entonces, se algún día podemos lograr a ter algo deso, como ben dixo un día, teño unha filla, gusta o deporte, gustaríame inculcarlo a máis nenas e mulleres neste concello, estamos traballando neso e ojalá algún día, sendo concelleiro, se poda realizar. Moitas gracias. Ten doña Chelo un minuto. Eso último que ha dicho Cristian tiene razón, porque hay un club externo que se ha posicionado ahora para traer un club de femenino aquí y están en ello. Entonces, a ver si tenemos suerte, porque sí también hablaron conmigo y dije, iros al polideportivo y hablar con Cristian, porque realmente es quien tiene que decidirlo. Y nada, realmente lo que sí le iba a decir al señor Dani Rey, mire, no me dé lecciones, porque creo que dentro de su propia casa, en Protección Civil, a lo mejor podíamos hacer el Consejo de Deportes con la gente que se le ha ido, que son 5 personas las que tiene usted de menos por la autoridad que usted ha dispuesto. No sé si sabía que sé de lo que está pasando dentro de Protección Civil, igual que el señor alcalde, que lo traeremos próximamente para que usted dé las explicaciones oportunas. A lo mejor con esa gente ya se podía hacer, sin pagarles, el Consejo de Deportes. Es a mera información para que todo el mundo sepa y se preocupe de lo que pasa hoy en Protección Civil. Nada más. Muchas gracias, señor alcalde. Moitas gracias a vostede, doña Chelo. Mire, en primeira cuestión, se terxiversan a información ou se lle chega a información sesgada a vostede, igual teñen un problema. Pero bueno, mire, non vou entrar nesa dinámica do tema de Protección Civil, porque non é o caso e sabemos todos o que ocurriu e, polo tanto, se vostede trae eso aquí a pleno, debatirase no seu momento, nós con moita satisfacción. Convenios. Primeira cuestión. Un convenio supón unha contraprestación, algo que se recibe a cambio de algo que se dá. Miraremos o que podemos recibir a cambio do que podemos dar. Porque hai equipos que, evidentemente, a ver que nos dan a cambio, doña Chelo. Entón, eso é un convenio, esa é a definición dun convenio. Por lo tanto, ten que haber unha contraprestación. Que contraprestación pode haber ao mellor dun equipo de veteranos a cambio de diñeiro? Ya me dirán que contraprestación pode haber. Entón, o dos convenios analizarase, pero para eso están as subvencións en concurrencia competitiva, como que hai aquí neste concello, afortunadamente. Os horarios, que tamén decía vostede, por resumir un pouco o que di Cristian, os horarios é un baremo para establecer, un baremo que se puntúa precisamente a distribución da cancha. Más claro, imposible. Privatización das piscinas. Como ben lle recalcou don Dani Rey, non se privatizaron as piscinas. Estáse facendo algo con absoluta transparencia, cunha licitación, pero seguindo o esquema do que vostedes fixeron en todo momento. En todo momento. Nunca estivo xestionada por persoal municipal. Nunca. Nunca, doña Chelo. Vostede sabe perfectamente. Nunca. Sabe vostede quen o xestionou no seu día, que todo o mundo é coñecido. Posteriormente, no Concello dirixido por este goberno tamén foi xestionada por outra persoa e agora xestiona unha empresa. Nin máis nin menos. Por lo tanto, non fagan alarde nin madeira de algo que non é certo, porque nunca foi un servicio municipal. Nunca. Dito eso, deberían, ou Cristian, se quere, antes de que remateu, pode informar do número de altas e de bonos que hai na piscina e vostedes terán as queixas aí. Ben, di o señor Sarín tamén o da piscina climatizada. A mí me encantaría metela.
pero se a piscina pública que hai agora mesmo ten unha demanda que non é utilizada, como di don Ramón, por toda a poboación de Barbadás, gustaríame saber cantos veciños e cantas veciñas poden a utilizarían, co custe que lo supón. Custe que lo supón. Que é unha ilusión e un desexo? Sí. Sí, seguramente que sí, cando se poida, traballarase neso. Pero eu quero lembrarles a todos vostedes que a piscina ten un aforo de 500 persoas. 500, 500. Barbadás ten escasos 12.000 veciños. Se tivera un aforo de 1.000 sería un 10%, casi. Pois ten un aforo do 5% da poboación de Barbadás. Do 5%. Fagan os cálculos. Eu creo que empezar a lanzar datos a la albura, a ver que queda aí. No, eu lanzareinos tamén. O 5% da poboación de Barbadás pode acceder á piscina municipal. Nin máis nin menos. Saben vostedes que, por exemplo, ten abre hoxe, dispois de buscar e rebuscar, un socorrista, que non atoparon. A piscina de Barbadás abriu o día 21, gratuitamente. Abre 3 meses. Busquen por aí que piscina municipal abre 3 meses. Creo que ninguna. E lembrolles a todos vostedes, por si non o saben, que a esta piscina de Barbadás viñeron veciños e veciñas de Ourense e de outros concellos. Por que razón? Pois porque a piscina de Oira durante moito tempo tivo aforo reducido, porque as persoas que accedían hoxe no control de acceso ao día seguinte non podían acudir. Lémbreno. E se non o lembran, vayan ás hemerotecas. Entón, lanzar infundios é moi fácil, pero para eso rebato. E voulles dicir, fala o Bloque Nacionalista do custe. Mira, en Allariz, dirixida polo Bloque Nacionalista Galego, non sei se a xestiona unha empresa privada ou dirixe o Concello, non o sei, pero me é igual. 20 bonos, perdón, para infantil hasta 16 anos, entrada 2 euros diaria, bonos 16 euros por 10 baños ao mes, multiplique por 3 meses, 48, pero multiplique 30 accesos, simplemente en Barbadás 90. Adulto, a partir de 17 anos, acceso 3 euros, bonos de 10 baños ao mes, o sea, un de cada 3 días é cando poden acceder os veciños e veciñas de Allariz á piscina, 25 euros. Pois multipliquen por 3 para poder acceder ao mes, se fora o caso, son 75 euros, multiplicado por 3, 200 e pico euros ao mes. Entón, miren, por favor, hai que mirar as cousiñas, hai que mirar un pouquiño as cousiñas, ademais de concellos que incumplen ca legalidade porque poñen prezos diferentes para empadroados e non empadroados. Eu creo que lanzar medias verdades ou incluso falsedades está moi feo. Digo por todos. Entón, desde logo, que dicía don Ramón, que 6 euros de acceso á piscina, por toda unha tempada, francamente, é un pouco xogar coas arcas municipais, xogar co diñeiro de todos e de todas. Moitas grazas. Votos a favor. Perdón, nós íbamos facer 2 enmendas. Eu non me acordaba, se me permite. Non votamos os demais. Ainda. Suprimir o do Consello Municipal de Deportes e suprimir, evidentemente, o do precio da tarifa. Entón, nós poderíamos votar a favor. O da creación do Consello Municipal de Deportes e o do punto... E serían o punto 4 e 5. O 4 é suprimir o Consello Municipal de Deportes. O 5 é a rectificación das tarifas. Pero decidan sí ou non. Eu non é podería suprimilo. Dígame sí ou non. Pero bueno, se non rectifican o seguinte, evidentemente dá igual. Porque votaremos en contra. Usted é que ten que decidir. Eu digo de eliminar esos 2 puntos. De eliminar concretamente. Son o 4 e o 5, sí. Non, sí, fale sin problema ningún.
Temos todo oídos. Pero non entendo. De acordo en que? Ah, vale, pois xa está. Xa está. Votos a favor. Votos en contra. Non hai abstencións. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o punto 9, expediente 6353, moción do BNG para a construcción dun IES no Concello de Barbadás. Ten a palabra o seu vocero voceira. Sí, bueno, simplemente puntualizar en relación con a intervención do señor alcalde, por non entrar en todo ese tipo de cuestións, pero bueno, ven a decir que si non son as piscinas, como vamos a ter unhas climatizadas? É que eso sería o camiño é ter un servizo que realmente nos permita disfrutar de algo 365 días ao ano, e pagar o que haxa que pagar, e ter un servicio acaído, e non ter algo 3 meses, durante unhas horas. Ese é o camiño, e para iso hai que buscar as favas onde hai que buscar, hai que pôr os terrenos a disposición e hai que traballar, si se quere, por a Barbadar no plano, no mapa. Se non, vamos, que as piscinas da RAS pa diante. E comezo a miña intervención para non invertir máis tempo nesta cuestión. Bueno, dicir que ao respecto da moción esta que hoxe trae aquí a BNG, pois é unha demanda histórica da veciñanza deste Concello e, por ende, do BNG. Históricamente, no Parlamento Galego, puntualmente en esa legislatura 2005-2009, pois nos orzamentos da Xunta sempre se reservou unha partida orzamentaria para o proxecto do Instituto en Barbadás. Xa hai mandatos nos que non se orzamenta nada, aínda que o grupo parlamentar do BNG pois ten presentado sempre, nos últimos anos, que eu lembre, emendas aos orzamentos da Xunta neste sentido, para pôr por riba da mesa unha partida para este proxecto do Instituto. O día a propia moción, no 2010, aquel exconselleiro xa de Educación, aquel señor Xesús Vázquez, nunha visita recén inaugurado por aquel entón o CEIP do Ruxidoiro, pois inaugurou o anuncio inminente das obras, aquela famosa primeira pedra que anunciaba do Instituto en Barbadás e que para setembro de 2011 estaría en funcionamento. Bueno, eso foi un mito que quedou aí, unha mentira máis do Partido Popular e que nunca máis nin se puxo dinheiro por riba da mesa para nada, nin se fixeron xestións nin por parte da administración local, nin por parte da administración autonómica neste sentido. O Partido Popular nunca máis dixo, o señor Vázquez foise para outros menesteres e morreu o conto, non? O BNG continuou defendendo que considera que beneficiaría a nosa mocidade. Nós non temos cifras para encher un instituto. Temos cifras de mozos e mozas para encher 2. É dicir, teño por aquí en algún lugar, un informe que acredita moi concretamente pois, a cantidad de poboación que temos en ese tramo e que efectivamente daría para 2 institutos. Temos tramos de poboación de entre 12 e 13, 221 mozos e mozas, 14 e 15, 278, 280 entre 16 e 17. É dicir, en ese tramo de cada 2 anos temos unha media de 250 rapazos. Por tanto, non nos dá para un, dá para 2. Se realmente, porque a veces se di, non, é que non hai demanda. Non hai demanda. O que temos é os institutos de Ourense e do resto dos concellos cheos. Continuo. Vou facer unha breve comparativa de algúns concellos do país. Xa fixemos en varias ocasións, porque é unha moción que reiteradamente trouxe aquí o BNG neste mandato non, pero en mandatos anteriores. Somos o único concello deste país que ten máis de 10.000 habitantes sin instituto de ensino secundario. O único. A xoia da corona. Somos o único. É dicir, Rianxo, 11.012, un instituto. O Grove, 10.500, un instituto. Vilanova de Arousa, 10.240, 2 institutos. Foz, 10.118, un. Salvaterra de Miño, 10.000, será porque están no mar, non sei, un instituto. A Laracha, Vila de Cruces, 5.200 habitantes, un instituto, a menos da metade de poboación de Barbadás. Valga, 5.824, un instituto. Sotomayor, 7.000, sigo.
nin que dicir ten que esta infraestructura sería esencial para moitas cuestións, algunhas delas se reflicten na propia moción, e que para a dinamización económica de diversos sectores, hostelería, distintos negocios vinculados a fotocopiadoras, bueno, é dicir, a multitude de sectores que se verían beneficiados pois con unha infraestructura como esta no noso concello. Faría tamén que ese desarraigo que pode sentir a nosa mocidade de ter que sentirse subida nun bus toda a vida, emigrando non sabe cara onde, uns cara ao Ferro Cousel, outros cara ao instituto de non sei onde, outro para a casa de tal, todos sempre cara fora da casa. É dicir, ese desarraigo que efectivamente van a sentir desaparecería. E tamén faría que se instalara máis xente. A veces falamos de que o noso concello ten que medrar. Ten que medrar con sentido, pero ten que medrar cando haxa poboación tamén. E cando haxa servicios acordes a esa poboación. Entón, se temos mellores servizos, evidentemente vamos a medrar tamén en poboación e vamos a ter máis recursos no económico. Ten que rematar, don Serafín. Continúo na segunda intervención, gracias. Moitas grazas a vostede. Don Ramón. Bueno, por un momento, dicir que albergaba optimismo de que o Partido Popular, despois dun debate, dunha moción que iba a rectificar os puntos en parte demagóxicos que traía na anterior moción. Pero bueno, non foi así. Sobre o Instituto, mire, vamos dicir a realidade. Isto ven de moi atrás, pero de que Barbadar non teña un instituto e non teña un polígono industrial ou comercial como é debido, ven das políticas do Partido Popular e do seu alcalde, señor Freire Couto. Nada máis. No 2009, pois a mellor pudera ser, se non houbera saltado a crise, se seguiran pegando pelotazos urbanísticos, pois posiblemente Barbadás teríamos un instituto, se a cousa seguira como iban eses anos. Pero non foi así. Barbadás é un concello que está pegado a Ourense, a Xunta considera que é un barrio prácticamente de Ourense. De feito, ahora acaban de ampliar o Ferro Couselo, que se gastaron aí non sei quantos, 2 ou 3 millóns de euros, non recordo a cifra. Entonces, o problema de Barbadás foi que os políticos que gobernaron aquí non loitaron porque Barbadás fose recoñecido como eses concellos que di vostede que son cabeceiras de comarca. Entonces, Barbadás, pois, vivimos ao lado de Ourense e os políticos non traballaron para iso. Entonces, por eso non hai un instituto. Esa é a realidade. Non o vai haber mentras pois non haxa alguén forte que pegue na Xunta ou haxa alguén na Xunta que estea decidido pois a darnos un instituto. Así de claro. Con relación ao que din vostedes, miren, vostedes gobernaron aquí. De feito, nos acordos dicen que o Concello de Barbadás inicia os trámites necesarios para pôr a disposición da Xunta de Galicia a maior brevidade posible os terreos necesarios para a construcción de tan demandado IES. Mire, este señor falou co señor Fil Vidá desde o primer día para que se puxera a traballar para conseguir terreos para calquer tipo de infraestructura que nos fan falta. Dígame vostede que estaba nese goberno no que administraron case a metade do orzamento, que trámites fixeron vostedes a prol deste instituto? Digo aquí hoxe, porque eu quero sabelo. E a cidadanía de Barbadás tamén o quere saber. Que é o que piden hoxe nos acordos, é un dos acordos. Que trámites? E de paso, tamén requerillo ao goberno que trámites tamén está facendo. Bueno, moitas gracias. Moitas gracias a vostede. Don Daniel. Nada. 5 segundos, por favor. Bueno, en principio, no fondo desta cuestión todos estamos de acordo. Penso que todos os grupos políticos estamos de acordo porque sabemos que é unha necesidade, unha prioridade que por determinadas cuestións, como ben acaba de apuntar Ramón, pois non se puido levar a cabo. Pero non é só que no seu momento os terrenos non foran elexidos da forma caída e que tamén foi nunha época na que se contaba con que se desenrolara ese polígono, que todos sabemos que por aquela época, pois, evidentemente a construción pois estaba en auge. Despois, cando veo como ben puntualizou Ramón no 2009, veo aí que a pombo platillo a Jesús Vázquez a anunciar que iba nos seguintes orzamentos xa se iba a contemplar un IES en Barbadás, pois non foi así. Mais alá de que sí que se poden mellorar esses terrenos, os terrenos están a disposición, non olvidemos. Vale. Pero despois, ainda por encima, nos atopamos que a Xunta de Galicia, no seu desleixo hacia Barbadás, como ben puntualiza Sarín, que é o único concello de máis de 10.000 habitantes, no que non hai un instituto, no desleixo do PP na Xunta de Galicia, tamén se dá
no feito de que ampliaron o Ferro Couselo en vez de eses cartos poder destinalos a unha partida orzamentaria para un instituto en Barbadas. Despois continuo, Moitas gracias. grazas. Ten a palabra o vocero do Partido Popular. Gracias, señor alcalde. O Partido Popular de Barbadás está totalmente a favor de que Barbadás teña un instituto de enseñanza secundaria e bacharelato. Como todos somos coñecedores, a Xunta de Galicia vén de gastar case 3 millóns de euros na ampliación do Instituto Ferro Couselo, ampliando 5 aulas máis para que o centro poida acoller a máis rapaces. Isto garante o futuro e capacidade de coller alumnado, xa que en Barbadás medra moito a población. O noso concello ten un impulso demográfico importante. A Xunta dotou de máis capacidade o Instituto Ferro Couselo para poder ir asumindo ese incremento. Non é moi coherente facer un edificio novo para deixar outro recén acabado de ampliar baleiro. Eso non sería boa eficacia da xestión pública, pero sí será necesario facelo ao longo do tempo porque a población seguirá medrando. Recordalle tamén ao señor Sarín, como lle recordaba aquí o señor Padrón, que o BNG estuvo gobernando naquel famoso bipartito na legislatura 2015-2019 e que puido, xa co levaba no seu programa electoral, e que puido deixar tamén os terreos miraos ou escollidos para pôr a disposición da Xunta. Non se lle pode pedir á Xunta que meta unha partida nos orzamentos do vindeiro ano para a construción do instituto en Barbadás sen ter os terreos. Haberá que saber onde se construye ese centro, haberá que poñer a disposición da Xunta os terreos, haberá que dar as garantías urbanísticas para que a Xunta poida acometer ese investimento. A pelota atópase no tellado do goberno de Barbadás, señor alcalde, leva 9 anos gobernando. Fai 9 anos xa todos sabíamos que Barbadás necesitaba un instituto de enseñanza secundaria e bacharelato. A que está esperando para buscar os terreos? Póñase a elo, atope solucións ou alternativas. Na área de reparto, 10, como todos conocemos, a R10, quedou fai uns anos metido en esa área para a súa construción. Por os motivos que foran, esa área quedou sin desarrollar urbanísticamente. Atopa a maneira de dotala e poña a disposición da Xunta os terreos. Non vale a súa resposta de que os terreos están nunha área pendente de desarrollar. Expropie terreos ou cómpreos. Tome o exemplo de Pereiro de Aguiar, que en 8 días tiña os terreos para construir o instituto. Teña disposición neste tema, que non entrou onte de alcalde, leva 9 anos gobernando. Faga os deberes pendentes que ten ca construción do instituto en Barbadás. Señores do BNG, o segundo punto dos acordos é inconcurrente. Non se lle pode demandar á Xunta que no ano 2025 figuren as partidas acaídas para acometer a realización do proxecto de construción do instituto en Barbadás cando aínda non se puxeron os terreos para tal fin á disposición da Xunta. E ni por asomo saben de que terreos dispor en estes intres. Comecen a facer os deberes, señores do goberno de Barbadás. Comecen a buscar e a traballar nelo. Gracias. Gracias a vostede. Dona Marga, temos a palabra. Sí, moitas gracias. Bueno, pois creo que entonces vamos a estar todos en unanimidade de acordo con esta moción, porque sí, porque é necesario ese instituto neste concello e porque nós que somos responsables das cousas que se fan neste concello entre todos, vamos a querer sempre o mellor en edificios dotacionais para aquí, para os nosos veciños e veciñas, e igual que queremos un centro de día, un centro de saúde, unhas piscinas enormes e tal, queremos un instituto, porque temos aquí 2 centros de educación primaria con moitos nenos que rematan a súa escolarización e que precisan ir a un instituto. E gustaríalles, tanto a eles como as súas familias, ir a un instituto que estuvese no noso concello. A verdade é que, bueno, estes 20 anos que se levan reivindicando non solamente, como dixo Sarín, é unha reivindicación das familias. Eu estaba, como moitos de vós, incluídos nesas persoas que reivindicábamos ese instituto, porque os meus fillos estudiaban aquí e remataron e supuestamente con aquel gran anuncio que nos fixera Jesús Vázquez xa pensábamos que xa non tiñan que trasladarse ao Ferro Couselo, pero bueno, non foi
unha realidade. Donde máis preto sí que estuvemos desa realidade foi, como tamén dixo Sarín, nese bipartito de 2005 a 2009, donde sí houve unha partida orzamentaria, pero quizás ese diñeiro tuvo que ser invertido nese momento para facer e construir ese novo CEIP o Rosidoiro que, bueno, pois por ese aumento de poboación, pois se fixo imprescindible. Na inauguración que se fixo dese colexio, estando a conselleira nese momento, Laura Sánchez Piñón, co señor alcalde nese momento, Freire Couto, escoitaba pois a un grupo de familias de pais e nais esa reivindicación do instituto. Nese momento, o señor alcalde, nese momento, Freire Couto, comprometeuse ali públicamente cos veciños e veciñas a habilitar os terreos en solamente un ano, cousa que pois tampouco foi realidade. Os terreos están reservados no Peixón que se aprobou 19 de xullo do 2002, cos votos a favor solamente do Partido Popular e cos votos en contra naquel momento dos representantes do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista. Barbadas é verdad que non pode seguir sendo un concello discriminado e non pode seguirse aguantando todas as mentiras que se levan aguantando, aínda que agora xa se dice abertamente nas reunións que se teñen coa Delegación de Educación e como tuvo a tenente alcaldesa e o noso alcalde Xosé Carlos Valcárcel co antigo presidente da Xunta, donde xa abertamente nos dicen que non se vai a construir o instituto aquí no noso concello. Pero, bueno, nós vamos a seguir reivindicando porque, sí, como tamén dixo o señor Sanín, somos o único concello daqui de Galicia con máis de 10.000 habitantes que non temos un instituto. E teñen que xa deixarse de excusas. Decía vostede que se fixo unha inversión aí no Ferro Couselo, certo? Pero é que cando estaban o Ferro Couselo nos decían que tiña capacidade total para o alumnado que nós tiñamos que trasladar a ese instituto. Chega un momento en que a poboación aumenta e que fan? Fan o instituto aquí? Pois non, aumentan ali. Entonces, ahora vamos a esperar a que volva a haber outro aumento da poboación? Pois creo que é ridículo estar sempre, vamos entonces ir facendo pisos e pisos aquí ao Ferro Couselo. Vale, gracias. Ben, a mocidade de Barbadas non pode agardar a que se comencen a desenvolver as obras no terreo da RD. Non se pode agardar isto. Compra artellar mecanismos para pôr a disposición da Xunta. Se a Xunta quere facer o instituto, eso tamén hai que coñecelo, porque parece que se dubida ou que a ampliación esta parece que se blinda ou non facelo. Compra artellar mecanismos para pôr a disposición da Xunta os terreos libres reservados na RD, libres de cargas e gravames e cos servizos a porta, auga, luz, saneamento. O BNG non ven a dicir aquí como se deben facer as cousas. Técnicos tiene a Santa Madre Iglesia. Eu non veño aquí a dicir como hai que facelo. E podría decir cousas, pero non veño a decir aquí, veño a defender unha moción. Os técnicos son os que ten que facer o traballo se realmente queren por isto para adiante. O goberno de Barbadas ten que porse a traballar xa nesto, xa o antes, non pode porse de perfil. Hai legislación como a Lei 3/2016 do 1 de marzo de medidas en materia de proxectos públicos de urxencia ou de interés excepcional que permitirían habilitar estes terreos e habilitar mecanismos precisos para pôr en marcha este tipo de cuestións como está sucedendo hoxe, por exemplo, en centros sanitarios no Concello de Ourense, vale? Donde se poñen en marcha mecanismos neste sentido. Non me vai dar tempo de decir todo o que traigo, pero da Xunta nunca máis se soubo. Haberá que saber se están ou non están. No pleno da Deputación da semana pasada, o noso grupo político defendeu unha moción similar a esta con os acordos non exactamente iguales e que foi aprobada por unanimidade. Agardo que tamén se aprobe aquí. Recentemente ven de realizarse, polo que vexo, pois parece que é tamén unánime esta sensación, esta necesidade nos restantes grupos políticos, polo que vexo que acaban de comentar. Ven de realizarse unha ampliación no IES Ferro Couselo, unha ampliación de aproximadamente sobre 3 millóns de euros, e que hoxe é o instituto de referencia para Barbadas. E nós entendemos que con esa ampliación se pode blindar a necesidade desta infraestructura aquí. A Xunta
debe buscar alternativas ao IES Ferro Couselo para pôr ali servicios públicos da cidade, o FP Dual, outros barrios de Ourense, colexios como Amadeo Rodríguez Barroso, o irmán Villán, que van ao Instituto Otero Pedrallo que están sobresaturado, que los desvíen para el Ferro Couselo, señores. Por que ten que ir Barbadás ali a ocupar a 80 ou 90% das prazas? Por qué? Que busquen alternativas a eso. Vou ir rematar. Bueno, quédame despois para o último minuto unha cuestión menor, simplemente vou reiterar tamén algunha cuestión do que decía o portavoz do Partido Galego, de que se o señor Fírvida, de que trámites fixemos no goberno. Mire, no goberno nin tiñamos educación, nin tiñamos urbanismo. No planeamento urbanístico isto viña efectivamente de 2002 e nós non tiñamos esas áreas de xestión. O BNG estuvo sempre por eso. O que pasa que nós estábamos en outras cousas, e vostede sabe, estaba aquí. Entón non nos queira nos meter nun marrón no que nós non tiñamos que ver, sí ou sí, vale, de acordo. E despois remato, o do segundo acordo para nós non é incongruente, o diñeiro que había destinado no seu momento nos orzamentos da Xunta era para o proxecto e que é o que vai no acordo 2 da moción do bloque. Grazas. Moitas grazas a vostede. Don Ramón. O señor Serei, vostede é un irresponsable. En primeiro lugar, acaba de anunciar aquí que hai mecanismos non sei que para cá, para facer non sei que, e vostede non fixo nada. En segundo lugar, non me veña a min camilonga de dicir que vostedes tiñan as responsabilidades que tiñan cando o señor Fírvida sacoulle 4.000 euros de educación cando lle deu a gana e pasounos para cultura. A educación era do PSOE, quero lembrar. Entonces, poñamos as cousas aquí o que pasou, non invente cousas. E xa digo, eses mecanismos dos que está falando agora, tiña que habelos feito vostede, eses mecanismos, non fixeron. Bueno, mire, señora Carril, a culpa de que este concello non teña un instituto é do partido no que vostede milita. E voulle explicar por qué. Porque a planificación que fixo este concello en 27 anos de goberno do señor Freire Couto foi de facer un concello dormitorio de Ourense. É para que a xente fixera un chalé para ir ao fin de semana. Foi a planificación que se fixo. Porque non se guardaron terreos para pensar que isto tendría que ser un concello como Carballiño ou como Verín ou como Xinzo. Non, traballouse para que fora un concello dormitorio. Que medraran aí edificios e punto. Non se pensou neso. Pero xa non só o que estaba ao mando, os restos dos que estaban aí. Non houve alguén con cabeza de dicir, no, aquí vamos a pensar en 20 anos. Ese é o problema de Barbadás. E isto é o que hai. E ainda encima a Xunta non quere facer o instituto. Non quere facer, porque a ocasión era ahora, cando tuveron que renovar o Ferro Couselo. Pero non queren, porque nos tratan de dormitorio de Ourense, de barrio de Ourense. Sí, somos un concello que non somos Ourense, pero trátanos así. E esa é a realidade. Moitas gracias. Moitas grazas, don Ramón. Ten a palabra don Daniel. Sí, 10 segundos. Bueno, que me gusta a unanimidade. Simplemente por alusións antes, decía o señor Albispo, si quere información veraz, pois por suposto pregunte aquí neste plenario e eu darelle información veraz. Porque voulle puntualizar unha cousa, porque vostede igual escoitou comentarios que nada teñen que ver ca realidade e que incluso, eu vou dicir aquí en público, este concelleiro interpuxo unha denuncia ante a Policía Municipal porque unha persona o amenazou de morte e de lesións. Sí. Vale, unha persona foi a que me amenazou en vía pública con 2 testemunhas de morte e de causarme lesións. E eso que está denunciado, veu dado precisamente pola situación que estas persoas que vostede dixo que había sucedido en Protección Civil anduveron enrarecendo o ambiente. O sea que moito cuidado co que se dice. E, sobre todo, moito cuidado tamén ca protección de datos. Por suposto, eu teño que poñer orde na miña casa que para eso me pagan. Pero poña vostede tamén orde na súa. Moitas grazas. Ten a palabra don Serafín ou dona Nuria. Son vostedes, por iso. Eles son os ponentes da moción, sí, vostede. Estamos totalmente de acordo, o Partido Popular, coa creación dun instituto en Barbadás, como non iba a ser que non. Claro que sí. O señor Freire Couto, a quen a lei de aquí o señor Padrón, deixou nunha área de reparto para poderse facer. Despois pasou o que pasou, non se pudo facer. Pero bueno, é cuestión de que o Concello
o grupo de goberno se poña a traballar e busca os terreos. Hai maneiras de buscalos e poñerlos a disposición da Xunta. Eu creo que tendo os terreos a disposición da Xunta, a Xunta non vai ser quen de dicir que non. Pero hai que ter os terreos. Isto foi un parche. O que fixeron foi un parche, si estamos totalmente de acordo. Que a día de hoxe solucionou. Construíron 5 aulas, pero isto vai ser no tempo máis problemática. Porque vai facer falta máis capacidade. Barbadás necesita un instituto, pero os deberes tenos que facer o grupo de goberno, que é o que está gobernando. Terá que buscar uns terreos acordes da maneira que iles vexan oportuna e poñelos a disposición da Xunta. Nada máis. Moitas gracias, doña Nieves. Dona Marga. Bueno, penso que estamos todos de acordo en que eso, que Barbadás precisa un instituto. Os terreos están aí. Ninguén nos dixo que non eran os terreos correctos. Os terreos están aí. Coméntase que non son idóneos, pero coméntase popularmente porque son con moitísima pendiente, pero a Xunta non rechazou por ahora eses terreos. E nós, pero nós pensamos que a Xunta ten que facer un compromiso, o sea, tense que comprometer de algún xeito, é dicir, están eses terreos, sabe que son eses terreos, de feito, houve unha primeira pedra que se colocou aí. O sea, non se cambiou, nadie, nós desde que chegamos, nin o anterior alcalde ou o anterior que gobernastes cambiastes os terreos, aí están. Entonces, a Xunta ten que valorar eses terreos, se ten que decir que si son adecuados. Porque, a ver, imaginemos que este concello tuvese un presuposto de la leche e puxéramos a desenvolver eses terreos e logo chega a Xunta e dice, no, pero que non son acaídos estes terreos. Entonces, penso que para seguir facendo forza temos que traer un compromiso da Xunta que nos diga valen eses terreos, valen, que non valen, pois hai que buscar os outros e que nos axuden eles a buscar dentro das posibilidades que existen, que tampouco existen moitas posibilidades dentro do que é a zona da Valenzá, senón se nos tendríamos que sair hacia un pobo. E ante ese compromiso, si temos os terreos e se os valoran, e o compromiso de que van a facer. E se ese compromiso firme e por escrito, eu penso que non hai maior problema para sacar dos orzamentos o diñeiro necesario para empezar a desenvolver esos terreos. Por lo cual, queríamos engadir un novo punto, que sería ese. Non sei moi ben como redactalo, pero sería de demandar á Xunta un compromiso, primeiro, un informe de que os terreos son idóneos para a construción dese instituto e o compromiso firme de que se vai a construir ese instituto aquí en Barbadás. Gracias. É dicir, o que estamos propondo, se Marga me permite, é solicitar da Xunta de Galicia un informe por escrito, un compromiso por escrito de que está disposta a construir o instituto en Barbadás e que nos indique o prazo. Eso por un lado. E segundo, que nos informe tamén por escrito, si eses terreos que ten a súa disposición, moi a pesar do que diga doña Nieves, moi a pesar do que diga que ten a súa disposición desde hai anos, si son válidos ou non. Engádega. Ten un acordo terceiro. Sí. Engádega. Sí. Aceptan, non aceptan? Sí, ten un minuto, sí, por suposto que sí. Sí. Sí, aceptamos a emenda de Engádega. Os acordos da moción van nese sentido, que o Concello de Barbadás inicia os trámites necesarios para pôr a disposición da Xunta a maior brevidade posible os terrenos necesarios para a construción do tal demandado IES no Concello de Barbadás. 2. Demandar da Xunta que nos orzamentos do 2025 figuren as partidas acaídas para acometer a realización do proxecto de construción do Instituto en Barbadás, que a emenda final do PSOE de demandar ese informe que acredite que a Xunta que os terreos son idóneos para tal. Ben, perfectamente. Nós estamos nese sentido e aceptamos esa proposta. O que sí que vexo que vai haber, parece que vai haber unanimidade ao respecto, e nós o que sí queríamos era un poquinho cuestionar tamén aquí, pois, as fotos da inauguración, da ampliación do Ferrocouselo, donde o señor alcalde de Barbadás, por moito que hoxe o PSOE viña aquí dicir que quere tamén el instituto,
realmente eu creo que o movimento demostra un pouco andando e se queremos o instituto non podemos ir aquí a facernos unha foto na ampliación, señor Valcárcel, non podemos ir. E hoxe vir aquí a señora Conselleira de Educación a decir que quere o instituto, porque vostede sabe que con isto a Administración Autonómica blinda ou pode blindar que o instituto aquí non se efectivice nunca. Vale, e vostede aquí, pois, non estuvo á altura e eu creo que pois creo que tuvo unha actitude bastante hipócrita respecto do que hoxe amosan aquí neste pleno. Porque ou estamos por las flores ou estamos por os pajaritos de colores. Nada, remato, gracias. Gracias a vostede. Vou explicar. Primeira cuestión. Fomos invitados pola AMPA do colexio. Fomos invitados pola dirección do colexio. Por lo tanto, a nosa obriga é atender as invitacións que nos fan pais e nais de alumnos e alumnas que están nese instituto. Esa é a primeira cuestión. Segundo, hai un respeto institucional que debemos cumplir. E terceira cuestión, nesa presencia, nesa inauguración, aproveitamos para falar co señor conselleiro, sin pedir ninguna cita previa, e co señor xefe territorial de Educación, para tratar diversos asuntos, entre outros ese, ademais de falar das necesidades dos colexios deste concello. Que ao mellor teríamos que esperar moitísimo máis tempo para poder acceder a eles, por lo menos ao conselleiro. Mire, dona Nieves, a súa intervención foi un total despropósito, dunha incoherencia absoluta. Vostede está dicindo que poñamos nós os terreos a disposición da Xunta de Galicia. Téñenos desde hai anos. Como ben dixo dona Marga, desde o ano 2002 está aprobado un plan de urbanismo e aquí, estando, quero recordar que vostede, e eu tamén, daquelas non sei se era concelleiro ainda, pero estaba nun pleno, houve varios debates precisamente sobre o instituto. Incluso se lle facilitou unha topografía ao goberno sobre a idoneidade ou non idoneidade desa superficie. Incluso, como vostede mismo dixo, ou dixo dona Marga, non recordo, veuse colocar aquí unha primeira pedra. Entón non me digan vostedes que non hai superficie para o instituto, que a Xunta de Galicia non ten un espazo para edificar o instituto. Por iso a nosa enmenda, en relación a que nos digan se hai un compromiso, primeiro por escrito, é formal, é en prazo, para indicarnos se se vai construir un instituto ou non, se a Xunta quere construir, e segundo, sobre a idoneidade dos terreos, porque os terreos os teñen. Mire, ven vostede a falar do mundo ao revés, é dicir, que o PP fale de expropiacións para a construción dun IES, cando, por exemplo, na Comunidade Autónoma de Madrid, a comunidade está pondo a dispor de empresas privadas que se dedican ao ensino terreos, e nós temos que expropiar. Vamos, de verdad, é que a argumentación é ilóxica, a eso vou. É dicir, Ayuso entrega a colectivos de ensino terreos para que construan os seus centros, entregaos gratuitamente, nós temos que expropialo, pídenos aquí. Boa incoherencia ideolóxica. É o que vou, a min dame igual a señora Ayuso como non. Boa súa incoherencia ideolóxica. Os terreos, como xa dixen antes, xa foron postos á disposición da Xunta de Galicia e caso omiso. Pero, dito eso, o 19 de xullo do ano 2021, creo que foi, ou 2022, creo que foi 2021, verdad? Fomos dona Victoria máis eu a falar co señor presidente da Xunta de Galicia. Daquelas, o señor Feijóo. Literal, por eso exiximos un compromiso da Xunta de Galicia para que se construa o instituto. Dixo literalmente que hai un barrio en Vigo, e quero recordar que foi o Calvario, que ten máis de 25.000 habitantes e que non ten instituto, e, polo tanto, baixo ningún concepto se construirá un instituto en Barbadás. Esa foi a resposta do señor Feijóo. Así declara e contundente. Foi o primeiro asunto que se tratou con Feijóo. E dixo eso, barrio en Vigo de máis de 25.000 habitantes que non ten instituto e que está máis lonxe do instituto do que temos nós. E que non se iba a construir. Esa filosofía da Xunta de Galicia, que quede claro aquí. Que quede claro, clarísimo. Entón, nós seguiremos traballando, aí está a enmenda que se propuso por parte do Goberno Municipal, e que se a Xunta cumple con esos requisitos, o Concello de Barbadás buscará o xeito de por uns terreos acaídos para construir un instituto. Pero primeiro, insisto, que responda a se hai un compromiso formal e indicándonos en que prazo para construir. E despois os terreos que ten ahora mesmo enriba da mesa son válidos ou non. A partir de aí,
podremos falar co Partido Popular, pero tamén é certo que cando veo aquí, e cando se decidiu facer esa obra de ampliación, a Xunta de Galicia estuvo un missing. É dicir, podíase haber dirixido ao Concello de Barbadás para dicir, miren, hai a posibilidade de construir un instituto en Barbadás? Temos estos terreos aquí que xa nos ofertaron? Nada. Nada. Polo tanto, missing, desaparecidos. Cal é o interés da Xunta de Galicia niso, por moito que vostede agora fale aquí? Ningún. Votos a favor da moción? Unanimidade. Pasamos ao punto número 10, que é o expediente 6358-2024, moción, perdón, esa unanimidade cas engádegas que se fixo. Moción do Grupo Municipal dos Socialistas de Barbadás e Democracia Ourensana sobre a supresión da Secretaría Xeral de Igualdade. Que houbera un compromiso por escrito e formal, solicitar que a Xunta de Galicia se comprometa formalmente marcando prazo, a construir un instituto en Barbadás e que tamén responda ou informe sobre a idoneidade dos terreos que actualmente están na RDC e que foron postos no seu día a disposición sobre se son idóneos ou non. Ben, pasamos ao punto número 10, expediente 6358, moción do Grupo Municipal dos Socialistas de Barbadás e Democracia Ourensana sobre a supresión da Secretaría Xeral de Igualdade. Ten a palabra dona Elizabeth. Grazas, señor alcalde. Boa tarde a todas e a todos. O mércoles 24 de abril publicouse no Diario Oficial de Galicia a estrutura orgánica das Consellarías da Xunta de Galicia. E, sorprendentemente, decatámonos de que fora eliminada a Secretaría Xeral de Igualdade e sustituída por dúas direccións xerais. Unha Dirección Xeral de Loita contra a Violencia de Xénero e Dirección Xeral de Promoción da Igualdade. Desde o Concello de Barbadás estamos fondamente preocupados e preocupadas, xa que entendemos que este cambio no organigrama do Goberno que relega a categoría da Dirección Xeral ás políticas de igualdade ven a seguir o mesmo camiño que levan outras comunidades autónomas, a degradación das políticas de igualdade en colaboración cos seus socios de Vox. En Galicia, o menosprezo ao papel da loita contra a igualdade comezou baixo a presidencia de Feijóo, suprimindo o Servicio Galego de Igualdade no ano 2010 e acaba de culminalo o señor Rueda. En primeiro lugar, quitáronlle o rango de Secretaría Xeral ás políticas de igualdade. En segundo lugar, desligando as políticas de igualdade da loita contra a violencia de xénero, dando a entender que a orixe desta violencia non é o machismo, é a ausencia de igualdade entre mulleres e homes. Este novo organigrama, sumado á dependencia das políticas de igualdade da Consellería de Política Social, que nos devolve a unha visión totalmente asistencialista, carente da necesaria abordaxe integral das discriminacións por razón de xénero, faino retroceder máis de 2 décadas na concepción das políticas de igualdade, defendendo así as mesmas teses que os seus socios de extrema dereita. Desde o Concello de Barbadás entendemos que a loita pola igualdade entre mulleres e homes ten que ser prioritaria e transversal a toda actuación política, tendo en conta que da implementación das actuacións en materia de igualdade depende que se remate coa discriminación da metade da poboación de Galicia. É por iso polo que defendemos que un proxecto de goberno do século XXI ten que incluir a igualdade como eixo vertebrador da súa actuación, que ademais se estenda de forma transversal ao resto de políticas. Polo anteriormente exposto, o Grupo Socialista e Democracia Ourensana do Concello de Barbadás trae este plenario os seguintes acordos. O Concello de Barbadás insta a Xunta de Galicia que as políticas de igualdade entre mulleres e homes sexan eixo vertebrador e transversal das políticas do goberno galego. Que, cando menos, se lle devolva o rango de Secretaría Xeral que tiñan as políticas de igualdade entre mulleres e homes. Que as políticas de igualdade entre mulleres e homes e o seu órgano superior e de dirección dependan da Presidencia da Xunta de Galicia para garantir a súa aplicación transversal e integral. Que as políticas de igualdade entre mulleres e homes e en contra a violencia de xénero volvan a estar integradas no mesmo órgano superior e de dirección. Dende o Concello de Barbadás entendemos que a supresión da Secretaría Xeral de Igualdade dentro do novo organigrama da Xunta ven a demostrar a pouca importancia e o pouco peso que teñen as políticas públicas de igualdade para o equipo de goberno da Xunta de Galicia. Creemos que o principio de igualdade debe ser aplicado de xeito transversal en todos os eidos públicos e de todas as áreas da administración
e non que só quede relegado a unha dirección xeral, ou dúas, como está pasando agora mesmo. Ademais, parece que con esta división en dúas direccións xerais individualizadas, unha de promoción da igualdade e outra de loita contra a violencia de xénero, preténdese desligar ambas cuestións, cando unha é consecuencia da outra. É dicir, o feito de que exista históricamente esa desigualdade entre homes e mulleres é o perfecto abono para as conductas machistas e a peor cara desa desigualdade. É a violencia de xénero, polo que non entendemos esa división que se pretende facer ao separar unha mesma problemática en dous organismos diferenciados. Non se entende a prevención da violencia sen o fomento da igualdade. E esta nova estruturación dos servicios públicos non só amosa un gran descoñecemento da problemática en sí, senón tamén unha gran falta de sensibilidade co asunto. Un asunto que non é menor, xa que afecta a mitad da poboación mundial, por desgraza. A nivel máis práctico, xa a nivel local, o Concello de Barbadás conta con un centro de información á muller que forma parte da rede galega de CIMS, que ata agora dependían da Secretaría Xeral de Igualdade, como organismo referente no fomento da igualdade e na prevención da violencia de xénero dentro da Xunta de Galicia. Agora mesmo descoñecemos de cal das dúas direccións xerais dependen hoxe en día os CIMS. Ninguén da Xunta nos deu información ao respecto, nin sabemos cal das dúas direccións, repito, xerais dirixirnos ou temos que dirixirnos en caso de algunha necesidade. Ten que rematar. Grazas, alcalde. Seguimos despois na segunda. Don Ramón, danos un turno. Sí. Pode aproveitar 3 minutos, creo. Sí. Bueno, non me van chegar, pero bueno. Bueno, xa dixo vostede que o señor Feijóo dixera que o Calvario, o sea, consideraba, porque nos consideran un barrio de Ourense, así de claro. Con relación á moción, mire, non vou entrar en cousas concretas, pero mire, isto é o resultado de que temos ao frente do goberno en Galicia o señor Rueda, que foi o que fixo este organigrama novo. Que esperan vostedes dese home? Que esperan vostedes dese home? O venres pasado cumpliuse o 40 aniversario da repatriación dos restos de Castelao a Galicia. Non saiu en ningún titular de ningún xornal nas portadas de aquí de Galicia. Este señor, na entrega das medallas Castelao, di o seguinte, atención: sempre estaremos orgullosos e eternamente agradecidos a Castelao e a todos os galegos, de ben que na Galicia territorial e na Galicia universal ofreceron o mellor de si na procura dunha Galicia mellor, a Galicia autonómica e democrática de hoxe. Unha Galicia española, europea, universal, sempre americana e particularmente próxima ao universo lusófono. Este señor leu sempre en Galicia de Castelao. Entón, que esperan deste señor? Castelao non defendeu eso. Castelao defendeu, porque eu lino sempre en Galicia de Castelao, que non sei como chegou a miña casa con 11 anos, pero me regalaron ao meu pai algún que lle fixe un chollo por aí, que era nacionalista, porque Castelao era nacionalista. Que ve isto da Galicia autonómica? E defendía unha unión das nacións ibéricas, Galicia, Cataluña, País Vasco, Canarias e Portugal. De igual a igual, sentarse nunha mesa e facer unha confederación de estados, si era o caso, con vocación europeísta. Eso é o que dicía. E miren vostedes o que dice este señor na entrega das medallas Castelao, ao lado da tumba dese señor. Entonces, que esperan que faga? Que esperan que faga? Sigue o ti. 40 anos despois do retorno dos seus restos a terra nai, podemos afirmar alto e claro que Castelao é de todos, como é Rosalía, Cruz, Respondal, Fontán e como tantos outros aos que admiramos e cos que nos sentimos identificados, lenguaxe, porque son os nosos referentes. Quen deshonra a Castelao son deshonra as galegas e os galegos. Aí sí, para deshonrar, entón, a galegas e galegos. Advirtió el máximo mandatario gallego en San Domingos de Monaván. Este é a persona que nos manda democráticamente. Que vamos pedir? Que lle vamos pedir? Pero a sol, unha persoa que nin siquiera sabe o que di. Non sabe o que di, dice nun escenario e todos calan. E ninguén é capaz, porque todos son acólitos e todos están vivindo do conto. Xente que seguramente sabía ben o que estaba escoitando. Me entende? Entonces, eu vou deixar o meu compañeiro. No, que ti tes despois. E así nos vai. E así nos vai. Este señor,
o anterior xefe deste señor foi o que se opuxo a que se falara galego no Congreso dos Deputados. Entonces, que esperen que política faga? Pois derroga o Servicio de Igualdade, pois derroga o Servicio de Igualdade. Reparte a Xunta por cuotas de poder, que ao final é por cuotas provinciais e cousas desas, pero non por pensamento e por saber cual é o seu cargo, que é o presidente da Xunta de Galicia, dunha nación do Estado. Non é o presidente da comunidade de veciños. Moitas gracias. Grazas a vostede. O voceiro do Bloque Nacionalista, o voceira, ten o turno de palabra. Sí, nos estamos de acordo con esta moción e lembrar que o pasado 19 de marzo do 24 registrábase o primeiro feminicidio oficial na Galiza no 2024 co asesinato de Andrea Iturri en Ribeira. Para ela e para todas as víctimas, o noso recoñecemento e o noso compromiso con que a violencia machista siga sendo nesta legislatura unha absoluta prioridade nas propostas do BNG. 7.438 vítimas en Galiza en todo o 2023, segundo os datos avanzados polo Tribunal Superior de Xustiza de Galiza no primeiro trimestre do 24, cun incremento do 7,6% respecto dos indicadores do 22. Repito, 7.438 vítimas e isto é só a punta de iceberg. Por que só é a punta? Porque é só o que chega a xustiza e sabemos que é só unha parte da enorme violencia que condiciona a vida das mulleres nun sistema patriarcal que o atravesa absolutamente todo. E porque, malia os avances colectivos na visibilización da violencia machista, sabemos tamén da invisibilización de moitos casos, especialmente aqueles nos que as vítimas sofren prexuizos de clase. Véxase, por exemplo, o asasinato de Judith Muñoz no Porriño a finais do 23 en situación de prostitución ou de Carmen Bento en Vigo, que vivindo en Vigo era oriunda de Celanova con 60 anos que apareceu nunha maleta e que era víctima tamén de violencia de xénero en 2 casos. A foto que temos hoxe da violencia machista é aínda moi parcial, pero é incuestionable. E demostra que esta violencia machista é o problema máis importante para a vida das mulleres e tamén da sociedade na que vivimos. Polo tanto, debería ser unha prioridade absoluta para todos os gobernos, tanto de ámbito municipal como provincial, autonómico e estatal. Eliminar a Secretaría Xeral supón un retroceso sen precedentes. Ten un enorme capital simbólico porque servais a igualdade a 2 direccións xerais sen unha dirección común como se fosen compartimentos estanco. E ten consecuencias directas nas políticas, a comezar porque se perde algo fundamental e estratégico e ao que obriga a lei, como é a transversalidade de xénero. Na realidade paralela que parece que vive a concelleira de Igualdade do Partido Popular, suprimir a Secretaría de Igualdade para ela é reforzalo, según as declaracións vertidas por ela mesma, porque di que crea 2 novas direccións xerais insinuando que amplía as áreas. Isto non é verdade, é mentira. E que anteriormente había xa 2 direccións xerais. Non se está creando nada novo especializado, que si se fai é suprimir o máximo órgano que as coordinaba. Ben, con respecto á moción do Partido Socialista, sí que llevamos a pedir, concordamos en todo, pero no punto 2, que cando menos, eu creo que ese cando menos, nos queremos que ese cando menos sobre. O sea, que se devolva o rango de Secretaría Xeral que tiñan as políticas de igualdade entre mulleres e homens. Nada máis, grazas. Grazas a vostede. Ten a palabra don Daniel Rey. Ai, no, Partido Popular, si, ainda lle falta por intervir, si. Bueno, escoitar todo o que aquí se leva dito, a moción trata única e exclusivamente da estrutura orgánica da Xunta de Galicia e da Consellería de Política Social, certo ou non? Eu preguntolle, dona Eli, que órgano ten rango superior? A Consellería de Política Social ou unha subdirección xeral? Ou unha dirección xeral ou unha secretaría xeral? Cal ten órgano superior? Sábenme contestar? Porque virei aquí falar de estrutura orgánica da Xunta, un tema totalmente de carácter técnico, e verterei aquí unha serie de cuestións sin saber que existe un decreto anterior do ano 2022 que xa regulaba, que non é nada novo, estes servicios, pois é de total descoñecemento, pero non culpa súa, senón da señora Silva e da señora Fraga, que pouco controlan a organización da Xunta de Galicia. Miren, a modo de resumo, a creación, modificación e supresión das consellerías corresponde única e exclusivamente ao presidente da Xunta. Pero a estrutura orgánica superior de cada unha das consellerías determínase polo Consello da Xunta. Na súa exposición de motivos únicamente se nomea o decreto 49/2024, pero cada unha das consellerías da Xunta de Galicia conta co seu propio decreto de estrutura que contempla o anterior. Si quere, podolle facilitar o deste ano e o do anterior.
Acordo primeiro, non cabe outra que o consideremos impertinente en canto a que as políticas de igualdade xa gozan de carácter vertebrador e transversal. Pois nelo temos que ter en conta a recente Lei 7 de 2023 do 30 de novembro para a igualdade efectiva de homes e mulleres de Galicia. E basta con que nos remitamos aos artigos 20 e seguintes, non os vou ler, poden verificar vostedes. Acordo segundo. Considerar que a Secretaría Xeral de Igualdade foi sustituída por dúas direccións xerais, non había dúas direccións xerais no anterior, sino dúas subdireccións xerais. Certo ou non? Vale. Resulta un erro monumental. O decreto 123 do 2022, do 23 de xuño anterior, establece a estrutura orgánica da Consellería de Promoción do Emprego e a Igualdade, que era como se denominaba a Consellería que é hoxe Política Social. Con dúas secretarías xerais, unha delas a de Igualdade, xa que dependían dúas subdireccións xerais, como acabo de dicir, a de Promoción de Igualdade e a do Tratamento de Víctimas de Violencia de Xénero. É dicir, a división funcional entre estas materias non é nova. Agora temos o decreto 139/2024 do 20 de maio, actual, establece a estrutura orgánica da Consellería de Política Social e Igualdade. Este decreto actual atribúe competencias superiores directamente á persoa titular da Consellería, e dela dependen as dúas direccións xerais, a da loita contra a violencia de xénero e a da promoción de igualdade. En definitiva, xusto o contrario do que queren facer creer con esta moción, xa que se atribúen funcións a un órgano superior como é a titular da Consellería, superior en rango a unha Secretaría Xeral. Entonces, a que vimos xogar aquí? Explíquenos, se non conocen a estrutura da Xunta, nin a de antes, nin a de agora, mal podemos debater esta moción. E como órganos directivos, créanse as dúas direccións xerais superiores en rango ás anteriores sus direccións xerais. Se non chegan a entender esta estrutura, non teño problema algún en facer un resumo a modo de croquis como aos nenos na escola. Nada máis, grazas. Grazas a vostede. Ten a palabra don Daniel Rey. Graciñas, señor alcalde. Ben, os técnicos que nos axudaron a redactar esta moción teñen ben claro cual é a estrutura da Xunta de Galicia. Señor Manuel, eu creo que vostede sabe como funciona un goberno, e que se lle atribúan a un conselleiro é como se lle atribúan un alcalde ou que se lle atribúan a un concelleiro, porque o órgano de goberno superior non ten a capacidade de dirixir se non ten delegadas esas atribucións noutras secretarías ou direccións ou subdireccións. Neste caso, o que se debate non só é unha estrutura, sino a intención que ten o goberno do PP da Xunta de Galicia en restarlle importancia a unha lacra como é a violencia machista. E isto é algo innegable, porque aquí non gobernan vostedes en coalición con Vox, pero donde poden, gobernan en coalición con Vox, e é unha continua eliminación de todo o que ten que ver ca igualdade e ca loita contra a violencia de xénero. Básicamente, por seguir, porque isto tiña que decir o sí, porque é demagóxico vir aquí e simplemente creer que o debate sobre esta moción versa sobre a estrutura. Non, versa sobre a estrutura e versa sobre, evidentemente, o que é, pois, o que representa estes cambios nas estruturas tanto da Xunta de Galicia como das Diputacións e dos concellos que tamén goberna o Partido Popular. De feito, máis dun concello suprimiuse a Consellería de Igualdade porque xa o englobaban dentro dos políticas sociais e servicios sociais. Non. Para facer unha política de igualdade e contra a violencia de xénero ten que estar ben claro, deixalo patente. Non pode, digamos, difuminarse nunha estructura organizativa, dividindo áreas como se foran dividir pois os plátanos dun supermercado. Non é así, señor Manuel. E ese é o espírito da moción. Despois, vostede, se só quere debatir a estrutura, pois vale, compro yo o discurso, pero non, é solamente a estrutura e o espírito, vale? Básicamente, como ben dice a moción, de quen dependen os CIN, por exemplo, que estaba falando a miña compañeira Eli. De quen dependen os CIN? A ver, dígame. Sí, pois, vale, perfecto. Se non queda clarificado esta cuestión, evidentemente, das estruturas de goberno, pois difumínase a atención ás mulleres vítimas de violencia de xénero. Neste CIN de Barbadás, que sí que foi algo creado polo goberno PSOE-BNG, por certo, puntualizo aquí, para que vexas que o liberal e antifeminista que son eu, que ante unha moción como esta eu podería deixar de participar nela, pero participo porque estou plenamente convencido
do feminismo e da igualdade de xénero. Vale, por si se che ocorre volver a decirlo en algunha ocasión. Que vale, para que veces que o mensaxe que poden transmitir desde outros concellos non é o mesmo. Vale. Eu, evidentemente, penso de outro xeito. Vale, o CIN foi unha idea do PSOE e do BNG que foi, e eu considero que é un acerto, precisamente porque hoxe en día está funcionando perfectamente e ademais está atendendo a mulleres de outros concellos. Vale, simplemente por poñer unha cifra aquí encima da mesa, simplemente, de atención no CIN. O último ano foron 92 mulleres atendidas no noso CIN por vítimas de violencia de xénero, un total de 134 no número global. Moitas gracias. Grazas a vostede. Ten a palabra don Ramón. Nada. Bloque Nacionalista. Sí, vamos a ver, o que está en cuestión aquí é que se vexa, que se visibilice o que é a lacra desta sociedade, que é a violencia machista. Vimos dun fin de semana negro en cuanto a mesma, e o que non podemos é intentar camuflar en subdireccións xerais, nunha estrutura que tal e que cual. Non, haina que atacar de frente, hai que recuperar a Secretaría Xeral de Igualdade, hai que reprobar as banalizacións da violencia machista que cualifican de erros agresións machistas condenadas, e deberíase a maiores tamén pois promover a creación de xulgados de violencia sobre a muller con competencias exclusivas e excluíntes en todos os partidos judiciais, tamén incluídos nos de Ourense. Entón, convidamos pois ao Partido Popular de aquí, o que teña competencia, que pense a decisión que acaba de tomar e que, se pode ser, a rectifique. Con respecto a vostede, señor Rei, vostede non defende isto porque se xa é hiperfeminista, vostede defende porque é a flor de todas as festas, vale? Quere ser a guinda de todos os pastéis, entón, con tal de estar aí, pois defende vostede o que sexa. Moitas grazas, nada máis. Grazas a vostede. Ten a palabra don Manuel, supoño. No, digo, somos os ponentes. Nalgo, dona Nuria, que teño que dar a razón con respecto á da guinda do pastel. É que é certo, todo la barca, é como aquí multihobby que nos presentaban na televisión. Para todo vale. Sí, ría, pero é certo, a mí tamén me fai gracia. Vamos a ver, a transversabilidade da materia, é dicir, traemos unha moción aquí que fala única e exclusivamente da estrutura da Xunta. Podemos traer outras mocións con datos de violencia de xénero e debatímola perfectamente. É sobre o traballo que está a desenvolver a Xunta de Galicia na materia. As materias transversais suelen caracterizarse por un volumen de complexidade o que a atención ao citado principio de eficacia fai recomendable que se atribúan a unha consellería específica, aunque non exclusiva en aras aos principios de eficiencia. De atender ao criterio exposto na moción correrías o risco de desbordar o aparato organizativo de presidencia. Pensen vostedes, por exemplo, en Facenda. Metémolo en presidencia todo, verdade? Estaríamos apañados. Vamos a ver, as políticas de igualdade xa se atopan integradas nun mesmo órgano superior, que é a Consellería de Política Social. Órgano superior, cando antes non era así, ahora sí, ainda por riba, é que van en contra ainda do que ven na moción. Ainda cando as materias de loita contra a violencia de xénero e a promoción de igualdade se atopan íntimamente relacionadas, tamén é certo que conta con dúas regulacións legais distintas, a saber, a Lei 11/2007 de 27 de julio para a prevención e o tratamento integral da violencia de xénero e a Lei 7/2023 do 30 de novembro para a igualdade efectiva entre homes e mulleres. A materia de igualdade ten un carácter máis xeral, en canto que non se centra exclusivamente nas desigualdades entre homes e mulleres, sino que tamén abarca as políticas relativas á igualdade de trato e a non discriminación por razón de orientación sexual idéntica e xénero. Por todo elo, cabe concluir que as peticións que nesta moción se realizan teñen que ser rexeitadas, ben porque os efectos pretendidos xa se dan na realidade ou ben porque non resultan convenientes en términos expresados. E esta é a auténtica realidade. Endosáronlle Dona Eli unha moción sin saber como funciona o tema nin tan siquiera. É que nin se preocuparon vostedes de mirar cal é a estrutura da Xunta, como se encardinan todas estas direccións xerais, secretarías xerais, consellerías, nin se preocupan de saber cal é o rango superior para determinar un funcionamento realmente efectivo nesta materia tan delicada. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, don Manuel. Non sei quen debes. Bueno, por todo isto, o que dixen anteriormente, por todo isto, o fomento da igualdade e a prevención e loita contra a violencia de xénero é un problema social que nos afecta a todas e a todos, de tal magnitude que está presente en todas as esferas da vida das persoas e consideramos que non é suficiente abordalo a través
de dous organismos diferenciados e independentes, senón que debería ser unha cuestión capital e o eixe vertebrador de todas as políticas públicas da Xunta de Galicia, polo que debe dárselle o status que se merece dentro da configuración do organigrama de calquera institución pública, polo que concluímos que a Xunta non está poñendo en valor nin está dándolle a relevancia que debería ter as políticas de igualdade entre mulleres e homes, suprimindo o que é a Secretaría Xeral de Igualdade. Rematei, gracias. Ben, miren, vou retomar outro asunto da outra moción anterior, que é a do Instituto. O señor Rueda ten sobre a mesa 4 escritos do alcalde de Barbadás desde que é presidente da Xunta de Galicia, 4, non se dignou responder a ningún. E máis, na gala para o deporte estivo sentado 4 espazos de por medio a miña esquerda e fun onde el a dicirlle que necesitaba falar con ele, que tiña 3 escritos daquelas. La callada por respuesta. Cando tive varias entrevistas con o señor presidente da Diputación, tamén lle fixen fincapé na ausencia de resposta do señor presidente. Dixo que se poría en contacto cando fixera a ronda ou rolda de visitas ás grandes cidades. Está con Vigo, bueno, a ver se chega aquí a Barbadás. Cando veo aquí o señor delegado, novo delegado da Xunta de Galicia, tamén se trasladou a necesidade de falar con ele, a petición de entrevista e cita con ele. Dixo que faría a xestión. Pois ben, eso é o aprecio, o interese que ten por algúns concellos. E supoño que non será porque Barbadás teña o goberno que ten, supoño que será porque sí. Entre outras cousas, do que se iba a falar ou do que pretendíamos falar era do Instituto. Ben, pois miren, agora voltando a esta moción, fan vostede alarde a defensa da política feminista da Xunta de Galicia e dun organigrama e de todo eso. O motivo da moción era por enriba da mesa a unha cosa que se trasladou por parte da concelleira, por parte de Democracia Ourensana e por parte de dona Nuria. A desidia o desinterés por parte da Xunta de Galicia, dos gobernos do PP, en relación a este asunto. E mire, o camiño faise andando. A vostede sei que lle molesta moito que lle falen de la señora Ayuso, de la señora alcaldesa de Valencia. Pois ben, perdón, neste caso do señor Almeida, non da alcaldesa de Valencia, non da señora Ayuso. Estamos próximos á celebración que xa foi o día 28 do Día do Orgullo LGTBI. Pois ben, o desprezo das súas políticas son que estigmatizan a esos colectivos, un cartel que pon un tacón, un preservativo e unha copa. Non, son reivindicacións. E isto, igual co feminismo, son reivindicacións. A alcaldesa de Valencia equipara o feito de colocar unha bandeira LGTBI a que non colocan a bandeira do cancro ou de calquera outra enfermidade. Isto é un exemplo das súas políticas. É dicir, homosexualidade non é unha enfermidade, é unha realidade que vostedes ocultan e agochan. A iso ven o feito tamén de traer esta moción. Vostedes maquillan todo. Pois iso é que non queremos neste goberno. Votos a favor da moción. Abstencións? En contra? Partido Popular. Pasamos á actividade de control. A dación de contas teñen todos vostedes a documentación, todos e todas. Agora pasamos, polo tanto, a robos e preguntas. Don Ramón, Bloque Nacionalista Galego, se quere facer algunha pregunta. Empezamos por preguntas. Sí. Ou rogos, dame igual o que vostede decida, pero depois seguimos unha secuencia. Sí, mira, que se pensa facer cas leiras, montes que están a día de hoxe preto das casas sin cortar e que ao mellor teñen varios metros de xestas máis grandes que carballos? Quere contestar vostede ou quere que lle fagan a pregunta por escrito? Non, sí, pode facer a pregunta e contestolle con máis detalle por escrito. Explícolle brevemente. Cando hai unha solicitud, isto non se fai a instancia, o sea, sempre se fai a instancias de parte, é dicir, un veciño que se ve afectado porque o carón da súa casa hai unha finca que incumple a normativa de prevención contra incendios, pois fai unha solicitude e un funcionario aquí encargado, na RPT ten encargado esa encomenda,
pois localiza os propietarios sempre e cando é posible. Esa é a gran problemática, sobre todo vostede seguramente que se refire aos que non están localizados os propietarios. Nese caso, bueno, se está o propietario, mándase a notificación e normalmente, e o porque teño comprobado eu, cando se chega a notificación, sí que se limpa. O problema témolo cando as notificacións veñen de voltas, que o seguinte paso é publicar nos boletins oficiais e evidentemente pois queda en saco roto. Que sucede despois? Cabe a posibilidade dunha execución subsidiaria. Isto estamos falando na competencia municipal que é dentro do casco urbano. Agora contolle, bueno, contarelle con máis detalle por escrito. Si non se localiza o propietario, pódese facer unha execución subsidiaria. Teríamos que acometer, actualmente non sei a cifra exacta, pero teríamos que acometer en torno a 1000 execucións subsidiarias, o cual sería aproximadamente o coste para as arcas municipal de sobre 100.000 euros. Para limpar predios privados que non son localizados polos funcionarios municipais. Despois, nas franxas secundarias, pois a través de SEAGA temos un convenio e acábanse, como creo que dixen no pleno outro día, vanse enviar un total de 6.150 notificacións a propietarios en franxas secundarias que van vir ao Concello a ser informados para o cumplimento desa normativa nas franxas secundarias que son as que rodean os povos. Con respecto a eso, as que teñen máis risco de incendio, as que son dentro do casco urbano e teñen máis risco de incendio, van ser acometidas dun xeito provisional urxente pola Brigada de Prevención de Incendios que previsiblemente comenzan contrato este xoves. Dona Nuria, si quere proseguir. Sí, outra das cuestións era se hai algún tipo de avance no que se acordou aquí nun pleno sobre a creación dun departamento de normalización lingüística de forma conxunta con outros concellos. Hai algún avance? Tense feito algún paso? Hai algunha actividade programada? Como está ese tema? Quere contestar por escrito. Si hai algún avance en relación ao servizo de normalización lingüística. Si hai algún avance en relación ao servizo de normalización lingüística. Ninguna máis. No Bloque Nacionalista non queren facer ninguna pregunta máis. Algún rogo? Non. Partido Popular, entón. Dame igual. Pregunta, rogo, saúde. Yo teño un rogo que é si por favor se poderían comprar uns elevadores para a Casa de Cultura, uns elevadores que decir de altura para os nenos máis cativos, que moitas veces van a haber certas actuacións e tal, e evidentemente non poden estar diante, e pois queda, a ver, 20 ou 30 elevadores non creo que sea un custo para o Concello, pois é algo asumible, e que os nenos tamén merecen estar pois cómodos para poder ver todas as actuacións. Moitas gracias. Algún rogo máis? Algunha pregunta máis? Comunícame que xa teñen constancia vostedes da Rúa San Bernabé, número 9, na Valenzá, de un vado que está ao día, está de pago anual ao día. Teñen chamado a policía diferentes veces, son conocedores do tema porque sei que estuveron falando con algún membro da corporación e parece ser que se fai caso omiso. E isto conleva a que esta persona, cando ten que ir traballar, busque quen a ten que levar, ten collido o taxi e demais. Nos informámoslle que da hora pa diante o taxi que colla, que por favor que non lo faga saber para ter as facturas oportunas, que lle debería costear o Concello, xa que van reiteradas veces, e máis, incluso a veces cando chama tal, pois lle contestan ou lle falan mal. Teñen que entender que pagan un vado e que teñen que ter máis vigilancia oportuna e, ademais, as denuncias teñen que ir pa diante. Quero dicir, unha persona que anda aparca mal e se lle pon unha denuncia, 2, 3, ao final non se sigue aparcando, pero seguimos cun problema, o problema que ten esta xente que non pode sair do garaxe da súa casa. Entón, fagan o favor, porque da hora pa diante sí que é verdad que lle dixen que cada vez que estea o coche mal aparcado que me chamen. Ora vou facer eu de policía, se non hai outra solución, están desesperados. Xo comunicaron en diferentes veces, decían que pagando o vado que se iba a resolver o problema, pagan o vado e non se resolve o problema. E seguimos así. Non sei se é porque non se fan as denuncias ou porque conocemos os que aparcan o coche ou non o sei. Gracias. Gracias a vostede. Voulle contestar a algunha das cousas que dixo. O Concello evidentemente non é responsable de que alguén teña o coche
mal aparcado, polo tanto, as facturas non as vai pagar o Concello. Entón, informar por informar e facer demagoxia fácil. Informe correctamente aos veciños e as veciñas, pero non faga demagoxia dicindo que lle vai pagar as facturas ao Concello. Vai facer incurrir ao veciño ou a veciña en gastos, en todo caso. Informen con corrección e diganlle, mire, o que debe facer é isto, aquel outro, pero non lle diga, mira, a factura de taxi vai a pagar o Concello, porque non la va a pagar o Concello, porque non tiene responsabilidade. Así xa yo digo, xa yo digo. Non entro en, sí, pero a policía non é omnipresente, doña Ana María. Hai que chamar a policía, que non sei se a chamaron ou non a chamaron, pero isto non é un debate, eu estoulle respondendo. Entón, non estou entrando en debate con vostede. Informen correctamente e digan, mira, hai que facer isto, hai que facer aquilo, pero non diga, vaille pagar o Concello, reclama as facturas ao Concello, porque o Concello non as vai a pagar. Entón, hai que informar con veracidade, a ser posible. Pida que se mellore un servicio, que se mellore unha atención, que acuda máis rapidamente a policía, pero non diga, te las va a pagar o Concello, porque non é certo. Porque non é certo. E sabe vostede que non é certo. Hablou a jurista. Quen máis quere intervir? Por favor. Bueno, bons días ou tardes xa. O meu tema era que hai varios veciños que están demandando que se preste atención a vellas vivendas por perigo de, por risco de que caiga algún cascote. E, bueno, ao parecer xa hai en varias zonas cousas feitas, pero, bueno, se me poden informar de cuáles son os pasos, igual que agora mesmo se informou do de Broce, porque parece que están cousas paradas. Bueno, ainda que este é un tema de urbanismo, pero se falo desde o punto de vista de que cando recibimos, porque me preguntaches a mí directamente, cando recibimos en caso de urxencia, actuamos nós. E basicamente o que actuamos é sinalizando e quitando o risco imprevisto. Despois encárgase Vitoria ca técnico Rosa de tramitar o expediente correspondente. A ver, moitas veces prodúcense dunha denuncia dun particular, moitas veces instan ao concejal, a conselleira a tramitala, o procedimento é avisar á policía, porque a técnica para proceder necesita un informe da policía do estado da vivenda, logo vai ela, fai un informe técnico e síguense unha serie de pasos que a veces son interminables, precisamente por a dificultade de localizar os propietarios ou propietarias do inmoble. Entonces, en principio, pois moitas veces hai que recurrir tamén, igual que a limpieza de predios, á execución subsidiaria, todo eso leva un custe, leva aparellado tamén un momento para que a secretaria mire a legalidade, informes de secretaría, informes xurídicos, volta a informes técnicos, pódese postergar no tempo anos incluso. Eu dicía de cara a que hai varias vivendas con, bueno, unha vivenda neste caso que ten un permiso de derrumbe ou tal, que aprobastes en Comisión de Goberno, e non está executado. Pero eso depende do propietario. O propietario pide un permiso, hai uns prazos e os incumple, xa é problema do propietario. Pero se ainda por riba aparella un risco, O responsable é o propietario. Para retirarlo. Se ten permiso, como non sabemos a que propiedade se refire, pois tampouco podemos saber decirlle máis datos, porque eso pasa en todos os puntos do Concello, desde Pontón hasta Santa Uxía. Unha cuestión, se me permiten, con relación ao que plantexou a concelleira dona María Grande, e indicarlle que se é o lugar que eu penso, ten dúas saídas o garaxe. Creo, se é que eu penso, que me podo que... Non me fai falta. Digo que se é o que eu penso, ten dous accesos. Creo, se é o que eu penso. Dito eso, se é o que eu penso, tamén poño matiz, xa o puxen por diante dúas veces. Nese caso, pediuse un informe á Policía Local para ver a posibilidade de colocar un espello, insisto, se é o que eu penso. Dixo que non procedía. Se é o que eu penso, porque estamos falando un espello, porque tamén unha persoa, non vou dicir quen, cando me trasladou esa queixa, volvo a repetir, se é o lugar que eu penso, que podo estar errado, pedime un espello, e a Policía Local informou que non.
en información verbal. Non sei se é o mesmo sitio, porque estamos falando nos dos casos da Rúa San Bernabé. O que eu plantexo é na San Bernabé. Casco Antigo. Están falando da rúa da Casa da Cultura. Claro que sí, San Bernabé. Pero este- Claro, vale, isto é entón máis é outra cosa, específico. pero que matizara, porque eu falo, esa chamase San Bernabé. Bueno, son na mea zona, pero o caso concreto non o... Eu falo da Rúa San Bernabé. Claro. Claro. Nin nos somos agora, pois podríase, pero inicialmente o informe que se me diu a min verbalmente, porque comentei co xefe da Policía Local, era que non. Despois, sí, exactamente, así é. Pois inicialmente o informe foi o que foi. Ah, o espello é outra. Sí, por iso, pero como falaba da Rúa, claro, María, pero si falaba da Rúa San Bernabé era interesante que me houbera matizado Caldelas, porque eu tiña coñecemento da Casa da Cultura. O número 9 pode ser tamén a... Non sei se hai 9 ou non hai 9. Non sei se hai 9 ou non hai 9. Máis preguntas. Bueno, algo me sonaba, pero tampouco... Que máis? Algúna pregunta máis? Nada máis. Rogo, polo tanto, damos por levantada e finalizada esta sesión. Moitas gracias.